Boa noite. Damos comezo á sesión ordinaria da Corporación Municipal do presente mes de febreiro. Primeira parte resolutiva, primeiro punto, aprobación se procede das actas das sesións levadas a cabo os días 30 de novembro de 2016, extraordinaria, e 17 de xaneiro de 2017, ordinaria. Algúnha cuestión sobre as actas? Ben, pasamos á votación. Votos a favor, polo tanto, das dúas actas conxuntamente. Ben, quedan aprobadas por unanimidade. Segundo punto, dictames, proposta da Alcaldía para a aprobación das directrices sobre a consulta previa obrigatoria nos procedementos de elaboración e modificación das normas municipais do Plan Anual Normativo e da evaluación normativa posterior do Concello de Pontareas. Ten a palabra a concelleira de Participación Cidadán, Cristina Fernández Dávila. Hola, boas noites a todos. A nova Lei 39/2015 de 1 de outubro do Procedemento Administrativo Común das Administracións Públicas, que entrou en vigor na maior parte do seu texto pasado día 2 de outubro de 2016, impón importantes novidades respecto do exercicio da potestade normativa das administracións públicas en aplicación dos principios de boa regulación que, conforme o artigo 129, son os principios de necesidade, eficacia, proporcionalidade, seguridade xurídica, transparencia e eficiencia. Todo elo co obxecto de acadar maior eficiencia dos textos que se aproben, incrementar a participación dos cidadáns e a transparencia da actividade gubernativa en xeral, sendo de plena aplicación as entidades que integran a administración local e, entre elas, o Concello de Pontareas, pois destacan, en primeiro lugar, a necesidade de recabar con carácter previo á elaboración dos textos normativos municipais a opinión dos cidadáns, asociacións, grupos e empresas sobre iniciativa a través dunha consulta pública previa. Os trámites de consulta previa, audiencia e información pública deberán realizarse de forma tal que os potenciais destinatarios da norma e aqueles que realicen aportación sobre ela teñan a posibilidade de emitir a súa opinión, para o cal deberán poñerse a súa disposición os documentos necesarios, que serán claros, concisos e reunir toda a información precisa para poder pronunciarse sobre esta materia. Segundo, a obrigatoriedade de aprobar e divulgar un plan anual normativo no que se recollan todas as propostas de regulamentos e ordenanzas que vayan a ser elevadas para a súa aprobación no ano seguinte. Con esta medida, cos obxectivos de transparencia, participación e eficiencia, se aposta por mellorar a planificación normativa e proporcionar maior seguridade xurídica e predictibilidade ao ordenamento. Terceiro, a obrigatoriedade de realizar unha evaluación normativa posterior e a adaptación da normativa en vigor aos principios de boa regulación. Neste senso, as administracións públicas revisarán periódicamente a súa normativa vixente para adaptala aos principios de boa regulación e para comprobar a medida en que as normas en vigor acadaron os obxectivos previstos e se estaba justificado e correctamente cuantificado o coste e as cargas impostas nelas. O resultado da avaliación se plasmará nun informe que se fará público, co detalle, periodicidade e polo órgano que determina a normativa reguladora da administración correspondente. A disposición final quinta da nova Lei de Procedemento da Administración de Procedemento Común obriga a que no prazo dun ano dende a súa entrada en vigor, polo tanto, 1 de outubro de 2017, as distintas administracións territoriais, así a local, adapten a súa normativa ao contido da mesma e a disposición final sexta prevé e faculta ao Goberno da Nación a dictar as disposicións regulamentarias precisas para o seu desenrolo. Namentres, non exista este regulamento de desenrolo estatal conforme co cal pode elaborar unha ordenanza que o recolla no Concello de Pontareas e sendo xa de obrigatorio cumprimento a aprobación do Plan Anual Normativo, o trámite de consulta previa e a elaboración e modificación das normas deste Concello e o informe de avaliación normativa posterior pola presente se propón ao Pleno a adopción dun acordo polo que se establezan as directrices sobre estes aspectos. A través do enlace Pontareas Participa na web do Concello, este Goberno vai promover que a cidadanía participe nas elaboracións das normas para unha maior participación social, recollendo ideas, suxerencias
e outras, antes da elaboración dos textos definitivos. A parte de ser unha obriga legal, como xa dixemos, é a nosa intención aproveitala para poñela en funcionamento canto antes e seremos un dos primeiros concellos en Galicia en que poña en marcha esta iniciativa. Polo tanto, propoñemos os seguintes acordos. Primeiro, aprobar as directrices sobre a consulta pública previa no procedemento de elaboración das normas municipais, do Plan Anual Normativo e da avaliación normativa posterior que se asuntan como anexo. Segundo, este acordo surtirá efectos dende o día da súa aprobación polo Pleno da Corporación, sen persuício da súa publicación no Boletín Oficial da Provincia de Pontevedra, sen afectar os procedementos de elaboración de normas municipais iniciados con anterioridade. De momento, nada máis. Perdón, intervencións? Sí, señor Costas. Ben, boa tarde. Esta proposta que se trae hoxe a pleno non é máis que unha adecuación da normativa municipal á nova lei de procedemento administrativo que está feita na línea de promover a participación cidadá, a participación veciñal na elaboración das distintas ordenanzas municipais, o que, bueno, vai nunha boa liña. Pero tamén é certo que iría un pouco máis no espírito desta legislación, desta nova lei, o feito de que os grupos da corporación tuveramos un pouco máis de tempo para poder ollar esta proposta. É certo que nos deron a documentación con 48 horas de antelación, que é o que marca a legislación, pero certamente non hubo moito tempo para poder evalualo ou facer algún tipo de consideración ao respecto, non? Sobre todo tendo en conta que a propia lei marca que debemos estar adecuados á nova lei de procedimento administrativo en outubro de 2017. Quizás poderíamos ter un pouco máis de tempo para poder evaluala. Pero, bueno, ainda así, tendo en conta este pouco tempo, eu pude ollala por riba e non miro nada polo que nos teñamos que opoñer, polo tanto, penso que podemos aprobala. Solamente espero que, unha vez o aprobemos, despois se cumpran. Porque, fíxese, por exemplo, no que se refere ao punto 5. Punto 5. Posta en funcionamento da consulta pública previa. O espacio do portal web ponteareas.gal será o dedicado á consulta pública previa no Concello de Ponteareas. Figurará nun lugar destacado para facilitar a participación pública e nel se recollerá un listado das iniciativas normativas e tal. Digo isto porque co tema do regulamento de participación cidadá, que o trouxemos dúas veces, polo menos, aquí ao Pleno, para poder acceder a ese regulamento é bastante difícil, sigue agochado na web, non está nun lugar destacado como debería ser calquera instrumento de participación. Isto xa o dixen varias veces e sigue estando na mesma liña. De momento, nada máis. Sí, boas tardes. En primer lugar, lóxicamente, estamos de acordo coa proposta que se fai aquí. Estamos de acordo, tal como se ven dito nas intervencións anteriores, isto non é nada máis que unha adaptación a unha norma, pois en este caso, unha lei que entrou en vigor o pasado 2 de outubro de 2016. O Concello de Ponteareas, como calquera administración do Estado español, pois ten que pôr e adaptar taménse as normas, en este caso, que rigen pois por parte que fai o Goberno da Nación. Bueno, entendemos que o informe da secretaria o pon moi claro na conclusión, onde dice que o acordo que se propón ao Pleno no borrador analizado é conforme a legislación vixente, ben suficientemente motivada a súa necesidade e oportunidade por imperativo legal, en tanto que as novas obrigas establecidas están en vigor desde o pasado 2 de outubro de 2016. Tamén informa de que, bueno, falta o desenrolo do regulamento da propia lei que o ten que facer o Goberno da Nación, co cal, desde logo, nos todo o que sexa mellorar e todo o que neste caso sea unha adaptación ao que o propio Goberno da Nación exixe ao Concello de Ponteareas, como a todas as administracións do noso Estado español, pois desde logo estaremos sempre a favor, nada máis. Sí, boas noites. Dende o Grupo Municipal do Partido Popular tamén estamos de acordo coa proposta que se presenta. Moitas gracias. Ben, como
parece necesaria xa máis intervencións. Pasamos á votación. Votos a favor da proposta. Ben, queda aprobada por unanimidade. E pasamos ao seguinte apartado. Proposicións. Punto terceiro da orden do día. Proposición do Goberno respecto da solicitude de recoñecemento de compatibilidade polo profesor do Conservatorio, don José Feliciano Alonso Rodríguez. Ten a palabra de novo Cristina Fernández Dávila, concelleira de Ensino tamén. Ben, no pleno anterior xa se le traía esta documentación outra vez. Por primeira vez, xa que esta persoa se solicitara anteriormente cunha xornada diferente. Co cal, no pleno anterior, no pleno extraordinario, estaba proposto para denegárselle esta petición de compatibilidade. Realmente, esta documentación que agora traemos hoxe, nova, xa estaba entregada no momento do pleno extraordinario, pero todavía non o tiñamos no departamento. Por tanto, daquela sí que procedía a denegarlle como se plantexara nun principio polo Goberno, e non ao revés, como se fixo. Agora está plenamente justificado a compatibilidade porque esta persoa cambia o día da asistencia a ese outro centro privado, cambia dos mércores aos martes, co cal non se superpoñen os horarios. Por lo tanto, a proposta é recoñecer que ocupa o posto de traballo do profesor de conservatorio e darlle a compatibilidade para desempeñar a actividade privada, cun total de 4 horas semanais nos martes, co horario contido na súa solicitude. Tal recoñecemento de compatibilidade faise coa condición expresa de que ningún dos alumnos aos que imparta a súa ensinanza nos centros privados reciba clases ao mesmo tempo no Conservatorio do Concello de Ponteareas, xa que neste caso se vería afectada a súa imparcialidade ou independencia. Así mesmo, se lle indica que o recoñecemento de compatibilidade non poderá modificar a xornada de traballo e horario do interesado no Conservatorio de Ponteareas e quedará automáticamente sen efecto en caso de cambio de posto no sector público. A B, trasladar o acordo que se adopte o Departamento de Persoal para proceder á inscripción do mesmo no Rexistro de Persoal e, apartado C, notificar aos interesados o acordo que se adopte. Ben, intervencións. Señor Costas, ten a palabra. Sí, ben, estamos de acordo coa proposta, unha vez que este profesor modificou o seu horario na actividade privada para non solapar ese horario coa súa actividade no Concello, non vexo que haxa problema por recoñecer esta compatibilidade. Únicamente que, bueno, supoño que este criterio, este mismo criterio que estamos tomando agora neste caso, será o que se tome normalmente nos demais casos. Non vai ser que estemos concedendo a un sí e outros non, estemos creando en cuestións de posible discriminacións entre traballadores. Nada máis. Sí, máis intervencións. Sí, señor González Carrera. Sí, este punto trúxose no pleno extraordinario que se tuvo a pasada semana neste Concello. Bueno, en aquel momento a proposta do Goberno e a proposta da Alcaldía era denegarlle a este traballador máis a outro a compatibilidade. Co cal, máis reafirma a nosa postura da votación daquel día cando nos votamos en contra desa proposta, porque o que temos claro é que se ese día se chega a votar esa proposta, hoxe, no día de hoxe, pasado unha semana, menos dunha semana, non se traería novamente a pleno para darlle a compatibilidade a este traballador, que si é certo que presentou un escrito a posterior modificando a súa xornada. Co cal, o primeiro que queremos é que non decir aquí, señora Fernández, decir que outro día había que haberlle denegado, é que foi ao revés. O voto do noso grupo non o vai a supeditar vostede, ni a democracia do noso grupo vai a supeditar vostede. Nós votaremos o que consideremos oportuno e no momento que consideremos oportuno. Os tempos das imposicións xa se remataron e non fan falta que diga, porque aparte canto máis digan iso, pois nós, desde logo, a nosa independencia témola máis que clara. O que si está claro que demóstrase que non houve falta de voluntade por parte do Goberno de solucionar isto anteriormente. E o que si temos claro é que se no pleno anterior se chega a denegar a compatibilidade a este traballador, hoxe non se vería isto a pleno e non se lle daría compatibilidade a este traballador. Co cal, pois, entendemos de que solucionouse unha traba, un problema, e desde logo esperemos que a outra situación do outro traballador, que era o dese propio pleno, pois que tamén se tralla pronto, que se solucione e que se tralla novamente ao pleno para darlle a compatibilidade para
poder solucionar unha cuestión de que estamos falando de unha compatibilidade de moi poucas horas ou días concretos. De momento, nada máis. Sí, señora Villar. Sí. Bueno, estamos de acordo co esta proposta de compatibilidade para este traballador do Conservatorio Municipal. Agora ben, non estou de acordo coas afirmacións e co que manifestou a señora Cristina Fernández, concelleira do Conservatorio, neste caso, desa área. No pleno anterior, sí que se truxo a compatibilidade deste señor e sí que se lle denegaba por parte do Goberno, a proposta era denegarlle, e hai que decir, e hai que por en coñecemento e hai que manifestar que se denegaba non por un capricho deste grupo ou do resto dos grupos que se denegaron, sino porque este señor estaba pedindo unha compatibilidade de 2 horas a semana nun horario que non coincidía para nada co horario lectivo do conservatorio. Se o horario lectivo polas tardes ele estaba pedindo 2 horas pola mañán un día a semana, un día que parece ser que coincide en horas e día co que o equipo directivo quería facer unha serie de reunións de grupo, e nós entendíamos que do mesmo xeito que o equipo directivo e a concelleira probablemente consensuaron cos outros 4 profesores do conservatorio que se lles concedía a compatibilidade en horario, neste caso, casualmente de tarde, que é o mesmo horario que teñen que prestar no conservatorio, a súa vez concedíaselle horas tamén pola tarde nos outros centros nos que prestan a súa actividade ou unha segunda actividade. Do mesmo xeito que consensuaron con esos profesores para que non lle coincidían os horarios, porque moita casualidade que non lles coincidan cando teñen moitas máis horas que as que estaban pedindo este outro profesor, e nós o único que estábamos pedindo é que do mesmo xeito que o fixeron para aqueles 4 ou para os outros, que o fagan tamén para este e para outro que está todavía sin resolver e que negamos naquele momento, votamos en contra desa compatibilidade. Neste caso, o traballador tivo a posibilidade, como veu que aquí no Concello de Ponteareas non tiña maneira de resolvelo e corría o risco de perder o seu posto de traballo no outro sitio, tivo a posibilidade, entendo, que de falar no centro, e ali sí que para min tuveron amplitude de miras e defenderon o traballo e os postos de traballo, e sí que lle buscaron unha alternativa para cambiar as súas xornadas de clase, de exercer de profesor, do xeito que puderon, pero sí que ya cambiaron. En cambio, aquí, este goberno que pregona co emprego, que pregona coa defensa do emprego, non foi capaz de exixir ao equipo directivo que buscara outra opción, nada máis. E non era o único que exixíamos, e o noso posicionamento en contra naquele momento foi exactamente por iso. E hoxe estamos a favor porque a situación resolvese e este señor non vai perder o seu posto de traballo. Pero non é mérito de vostedes, vale? Non é mérito de vostedes, é mérito do traballador e do outro centro que tuvo outra visión totalmente distinta a que vostedes teñen. Moitas gracias. Sí, señora Fernández. Vamos a ver. Desde logo, mérito seu, señora Villar, pois se ve que sí, que xa fixo moitos méritos. Usted lle daba as compatibilidades por silencio administrativo aos traballadores na súa época, cando usted estaba como concelleira de persoal, é certo. E ustedes provocaron outro día facer aquí exactamente igual, pero nós non vamos a facelo, se ustedes queren, e veñen todos juntos e votan desa maneira, aínda que eso non sea o correcto, pois hará vostedes. Pero terán que explicalo tamén, terán que explicalo. Pero parece ser que descoñece os trámites. A compatibilidade non é unha cousa que se consensúe, non, para nada. É o traballador quen ten que solicitar a compatibilidade, sempre que se den as circunstancias que o necesite. O sea, un traballador que teña un emprego solo, que é o normal, o ordinario, que desearíamos desde o bloque e desde calquera partido, penso, que para todo o mundo, non que teña unha docena de traballos, sino un, bueno, pois o traballador non ten ningún problema. Si lle interesa, sigo, se non, excuso de contestar, yo mellor. Sí. Perfecto, vale. Me parece ben, vale. Pois, se os horarios non lle coinciden, el non vai a ter ningún problema. O problema que xurdían a varios traballadores, non solamente a este traballador, ni a outro que queda pendiente, é que coincidían as jornadas de traballo. E esos traballadores xa sabían desde finales de xuño que iban horario de traballo que iban a ter no conservatorio. E os que se lle deron a compatibilidade no pleno extraordinario non era porque se consensuara nada, sino porque eran conscientes do horario que tiñan que facer no conservatorio, que eran onde tiñan a súa maior parte da xornada laboral, incluso algúns ao 100%,
como este caso, e adaptaron os outros traballos que tiñan a este, que era a principal actividade. E iso é o que ten que facer. E é obligación do traballador. Non é a miña obligación, está equivocada, non é a miña obligación andar detrás dos traballadores para dicirlle a ver se lle interesa o traballo que nos lle ofrecemos ou non. E se lle ven vir hasta ahora, ten que vir máis tarde. O traballo que teñen que facer pola mañá da igual que sea lectivo que non sea lectivo. E o horario que ten. Eles teñen polo decreto da Xunta unha serie de horas que teñen que estar unhas presenciais e outras non. E dentro das presenciais hai unhas que son lectivas e outras que son para outros tipos de traballo. Que entre elas son reunións de departamento, actividades, ensaios, o que sexa. E eles teñen obligación. Se non están aí, é que non están facendo o seu traballo. Son horas presenciais. Co cal, este traballador, o outro día, cando trouxemos a súa compatibilidade, non se lle daba precisamente por eso, porque non era compatible. El solicitaba unha compatibilidade con respecto a outra que se lle concedera, que lle concedera vostede no 2012 por silencio administrativo, o sea, que xa de aquela estaba incumplindo a lei e realmente estaba en unha situación de incompatibilidade. E usted non o permitiu. E outro día que pretendía o mesmo, conseguiu facer o mesmo. O sea, volver a facer o mesmo. E, por suposto, señor Carrera, que se outro día se lle denegara que era o que había que facer legalmente era o que procedía, porque a documentación que el presentou era para eso, para denegarlla. Pois, se despois o traballador se dá conta ou arregla, non sei que tal, pois ao mellor se presentábamos o mesmo. Por que se lleva a denegar? Nos aquí non estamos perseguindo a nadie, simplemente que os traballadores se teñen que adaptar ao horario que está establecido. Igual que o resto, o profesor non é diferente a calquera outra categoría. Calquera outra categoría, pois, os da residencia, os que traballan na residencia Santana terán un horario, unha quenda diferente, o mellor. Os que traballan nos bombeiros, pois terán un turno completamente diferente e un horario totalmente diferente. E isto é igual. É unha categoría moi concreta, con unhas pautas horarias moi determinadas e se teñen que adaptar ao horario que se establece desde a dirección. Non hai ninguna persecución, non sei de que están a falar vostedes. Ben, pasamos á votación. Ben, pois sí. Señor Costas, non, sí. Brevemente, 3 minutos de réplica. Vale. Ben, eu non sei realmente se hubo algún tipo de consenso entre o centro e estes traballadores, pero tamén teñan en conta que moitos destes traballadores aos que se concedeu compatibilidade teñen xornadas de traballo no conservatorio que van de 8 horas semanais e 23 horas semanais. Esta persoa que se estaba denegando a compatibilidade está traballando a xornada completa dentro da administración. Entón, a ver, eu penso que non hai que sacar as cousas de quicio. É o traballador o que terá que adaptarse ao horario que ten na administración. Non vai a administración a modificar horario de todo o mundo cada vez que a un se lle ocurre traballar en calquera lado, porque entón sería un caos absoluto administrativo. Por lo tanto, penso que non foi nada fora de lugar o denegar esta compatibilidade cando había unha coincidencia horaria, nada máis. Señor González Carrera, sí. Sí, bueno, en primer lugar non se denegou esa compatibilidade porque rexeitouse e co cal non se denegou. Iso en primer lugar. Pero, señora Cristina Fernández, mire, a lei é para todos igual, como vostede dice, pero aplicámola para todos igual. Vostede, o Bloque, non está de acordo coa compatibilidade que se traballa en un lugar e outro, e parte do seu goberno, pois pidieron compatibilidade para facer a función política e para facer a función de seu traballo. Co cal, apliquémolo o término de igualdade para todo o mundo igual. E, por outro lado, mesmo vostede, sendo traballadora da administración, pidiu que, porque a lei o permite, que os trienios que se corresponde sigas cobrando dentro do seu salario que está cobrando como concelleira aquí, que afecta as arcas municipales cerca de 3.000 euros. Co cal, aquí apliquémolo o conto a todo o mundo igual. Pero mire, unha cosa moi clara, que lle quede clara ademais. As leis están aí, e as leis non é que as fagamos, non as facemos nós. A compatibilidade é unha cuestión que existe no Estado español para todo o mundo. É un dereito que ten calquer traballador. Iso que nos quede xa claro. Porque aquí parece que no Bloque non estamos de acordo con compatibilidades. Bueno, pois fagan ustedes un manifiesto, presenten o que sea, pero que non é cuestión que estén de acordo, non, é unha cuestión que é de lei.
Entonces, calquer traballador ten dereito a iso. Pero que si está claro, nós o que temos claro, por lo menos, é que aquí non se pode vir a dicir ahora que gracias a esa cuestión solucionouse. Mire, non nos dixemos ni unha cosa ni outra, pero está claro que gracias a vostedes non, porque vostedes outro día, se chegan a denegarlle a compatibilidade, non iban a traer o sistema pleno para que se lle dera a compatibilidade. Iso teñeno claro, moi claro, porque sí, hai moitas cuestións aí que xa falaremos máis detenidamente para adiante, pero no propio conservatorio. Pero que está claro é que se trai porque o traballador o solicitou, buscou a maneira de adecuarse, que non entramos en ese tipo de decir quen ten que facelo, nin deixalo de facer, e o que sí está claro é que o se trais a pleno iso. Pero se outro día se denegara, non se iba a volver a traer a plenose. Co cal non é porque vostedes presentaran o planteamento que a parte sería o correcto, dice vostede. É o correcto para vostede. Ahora, volvo a dicir o mismo. Sería o correcto para vostede, pero aplica o seu conto e métanse vostedes todos en esa cuestión cando falade de compatibilidade dun lado ou en outro lado. Aquí non hai incumprimento da lei ningún. Por que máis? Se o traballador outro día se rexeitou esa cuestión, outro día rexeitouse a compatibilidade dele, rexeitouse non se aprobou o rexeitamento. Pois co cal había silencio administrativo e o traballador non tiña que ter a voluntade de presentar este documento ahora e aprobalo hoxe. Non tiña por que facelo porque o alcalde aparte fixo por activa e por pasiva dicindo, oiga, que conste en ata que acaban de facer esta cuestión e que non é legal. Iso dixo o señor alcalde. Co cal estábamos intentando cargar a culpa a nós, unha responsabilidade que a nós non nos preocupa. Co cal o traballador xa tiña o silencio administrativo a compatibilidade. De quen nace a voluntad do traballador. De vostedes, desde logo, nada máis. Gustaríame que lle diga ao seu grupo que sepa manter as formas se se poñe nervioso calquera cuestión, señor presidente. Sí. Señora Fernández, vostedes o que fixeron outro día é persecución de traballadores, discriminación de traballadores no mesmo servicio, xa non lle falo de outros, no mesmo servicio, co cal é facilmente comparable. Defensa do emprego, cero. Mire, o horario da reunión do equipo directivo que poñen os mércores e que pola mañán e que facía que coincidira co posto de traballo e as 2 horas que ese traballador tiña noutro centro é un horario que se mudou este ano. Podía ser os mércores, como podía ser os luns, como era antiguamente e foi durante moitos anos. Outros anos eran os luns, porque sempre se consensuou, porque o conservatorio non é igual que o resto dos centros municipais. No resto dos centros municipais os traballadores teñen un horario, ese horario mantense. Saben se teñen turnos, saben que turnos estar porque hai un calendario de turnos. E no resto dos servicios, falou vostede da residencia, teñen turnos. E no resto dos servicios teñen o horario, mantense durante todo o ano. O conservatorio non é o mesmo. O conservatorio, a inicio do curso, fixanse uns horarios en función das matrículas de cada instrumento. E os profesores asínanse as xornadas en función deses instrumentos. Non teñen unha xornada sempre igual. Vale? Este traballador neste ano tiña unha xornada completa, pero mellor ven outro ano, ou outro ano pasado, ou un ano futuro, que non ten unha xornada completa. E non ten nada que ver a compatibilidade, négase ou non se lle nega porque tiña unha xornada completa. Pois non. Hai moitos traballadores que teñen compatibilidade e teñen a xornada completa. E o outro día denegouselle a unha señora que non ten xornada completa. E denegouselle non, disculpe, traían aquí a proposta para denegar, que se retirou porque non obtiveron os votos suficientes para denegarlla. E non tiña a xornada completa. Por lo tanto, son as disculpas que poñen vostedes que non há lugar. Vostedes o que teñen é obligación, penso eu, é de defender o emprego. Iso é o que teñen obligación. E defender o emprego non é só con verbas e bla, bla, bla. Non, é facendo feitos. E cando hai posibilidade de defendelo, como había neste caso, que o que nós sostiñamos, o que tiñan que facer é defender iso. E non había ningún problema de cambiar o horario das reunións organizativas. Que, mire, eu sí que preguntei aos profesores e lévase feito unha media de unha ao mes. O sea, por unha reunión ao mes que fai o equipo directivo, por culpa diso, vostedes estaban obrigando a un traballador a que cambiar o seu horario, se podía, e senón tiña que prescindir de ir ao traballo, tiña que perder ese posto de traballo. Parecelle razonable? A mí non me parece razonable. E mire, dígolle máis, efectivamente, o horario é desde principios de curso, levan vostedes 5 meses co curso e non houve ningún problema, e estes traballadores seguiron atendendo aos seus segundos puestos que tiñan de traballo. Entón, por que agora hai un problema? E por que era tan urxente agora traer e non se podía parar e sentar un a falar e ver se había unha alternativa? Por que era tan urxente? Non había tal urxencia.
Non había tal urxencia, porque vostedes trouxeron expedientes aquí presentados con 2 meses, presentados con 3 e presentados con 4 e pico. E senón miro os expedientes que trouxeron. Por lo tanto, o deste traballador non era precisamente 2 de 3 ou 2 de 4. Entón, non sei cal era a urxencia que tiña o asunto. O que pasa é que vostedes non quixeron negociar ou non quixeron falar ou non quixeron sentarse. Simplemente unha persecución contra ese traballador e contra outro traballador. E a vostedes dalle igual. Nada máis. Ben, señora Sí. Fernández, concluya remato, para pasar a votación. Remato, vale. Dende logo, mire como se consensuou o horario que 19 traballadores, solo hai dos problemas de denegación, non? Solo había. Xa yo dixen outro día, se ve que non me entendeu. Non se denega porque teña o traballador o 100%, o 20% ou 30% da xornada. Se denega, lle volvo a explicar, porque coinciden os horarios de traballo e iso é incompatible e non está fora da lei, simplemente. Por lo tanto, o que temos no goberno é a obligación de cumplir a lei, nada máis. E esas horas que dice usted de que se poden cambiar son horas presenciais. Por lo tanto, o traballador debe estar no seu posto de traballo. Nada máis. Pasamos á votación de recoñecer a compatibilidade do empregado José Feliciano Alonso Rodríguez, co detalle que está na proposta, trasladar o acordo ao Departamento de Persoal e notificar os interesados ao acordo. Votos a favor? Ben, é aprobada a proposta por unanimidade. Pasamos ao seguinte punto do orden do día. Parte de control, dacións de conta das resolucións de decretos da Alcaldía do 30 de decembro de 2016 ao 10 de febreiro de 2017. Comeza co número 2483.16 ao 2515.16 do 30 de decembro e rematan co número 163.17 do 10 de febreiro de 2017. Co seguinte contido: altas no padrón de habitantes, 52. Baixas no padrón de habitantes, 8. Cambios de enderezo no padrón de habitantes, 38. Ordenación de pagos, 25. Pagos a xustificar, 1. Aprobación e liquidación de taxas, 5. Devolución de ingresos, 18. Concesión fraccionamentos de pago, 1. Modificación orzamentaria, 2. Recoñecemento extrajudicial de crédito, 4. Expediente de reclamación de cantidade, 1. Estimación ou desestimación de recursos e outros, 8. Convocatorias de plenos, xuntas de goberno e comisións informativas, 17. Contratación de persoal e outros, 6. Solicitude de subvencións, 3. Nomeamento de tesoureiro, interventor ou secretaria accidental, 4. Dereitos de enterramento, 1. Autorizacións de venta ambulante, 1. Licencias de tenza de animais e outros, 1. Autorizacións de talas de árbores, 2. Declaración de vehículo de residuo sólido urbán, 2. E detallo os seguintes, un por un. 2496.16 prorrogando o orzamento de 2016 para o exercicio económico 2017. 35.17 revocando resolucións da Alcaldía de data 15 de decembro de 2016 sobre solicitude de compatibilidade de traballador. 36.17, delegando na concelleira doña Cristina Fernández de Ávila, Dirección Interna e Xestión de Servicios ata a incorporación da concelleira Verónica Carrera Blanco. 50.17, impoñendo multa coercitiva no expediente de orden de execución de traballos de conservación e preventivos das franxas de especial protección. 74.17, delegando as funcións propias da Alcaldía na primeira tenente de alcalde o día 20 de xaneiro de 2017. 78.17, requerindo aos servicios e departamentos municipais que os expedientes que tramiten para elevar os órganos colexiados estén completos. 79.18, recoñecendo experiencias voluntarias a distintas persoas en base á realización de programas medio mocea voluntariado ambiental. 87.17, aprobando as bases reguladoras para a adxudicación mediante sorteo público de autorizacións para a instalación de postos no mercado de venta ambulante. 97.17, incrementando as cuantías a percibir de distintas categorías de traballadores co fin de cumplir a normativa vixente respecto ao salario mínimo interprofesional. 113.17, prestando a aprobación de declaración no modelo 303 IBE correspondente ao cuarto trimestre
do ano 2016. 117.17 incoando expediente de interpretación do contrato de recollida de residuos e limpieza viaria en canto á determinación do valor residual dos medios materiais a renovar. 138.17 cesando ao funcionario José González Montero na xestión do sistema de caixa en efectivo municipal no auditorio municipal para a venta de entradas e nomeando ao funcionario Víctor Manuel Míguez Novoa. 139.17 nomeando membros da Xunta de Goberno local. E 146.17 encomendando as xestións e función de coordinación e responsabilidade do Departamento de Rexistro Xeral a funcionaria auxiliar administrativa doña Celia Sotelo Pérez dende o 1 de xaneiro de 2017 ata o 31 de decembro de 2017. Pasamos ao seguinte punto, que é dar conta do estado de execución do estado de gastos e ingresos do orzamento correspondente ao cuarto trimestre de 2016, así como do movimento de tesorería por operacións presupuestarias e non presupuestarias. Información que estuvo a disposición de todos os membros da corporación. Punto sexto, dar conta da variación dos membros das comisións informativas en base ás solicitudes do Grupo Municipal Socialista do 24 de xaneiro de 2017 e do Grupo do BNG de data 16 de febreiro de 2017. Son as modificacións que figuran na carpeta do expediente que se recollen na acta tal cual e como coñecen todos os membros da corporación. E pasamos ao seguinte apartado, mocións de control declarativas. Punto sétimo da orden do día, moción presentada por Esquerda Unida Son o 13 de xaneiro respecto dun municipio libre do tráfico de mulleres e nenas. Ten a palabra o concelleiro de Esquerda Unida, don Lino Costas. Ben, a prostitución é unha forma de explotación que debe ser abolida e non unha profesión que hai que regulamentar, porque é unha forma de violencia de xénero extrema. O que as mulleres prostituídas e homes teñen que soportar equivale a que noutros contextos correspondería a definición aceptada de abuso sexual e violación reiterada. O feito de que se pague unha cantidade económica pode transformar ese abuso nun emprego ao que se quere dar nome de traballo sexual. Regular a prostitución legitima implícitamente as relacións patriarcais, equivale a aceptar un modelo de relacións asimétricas entre homes e mulleres, establecer e organizar un sistema de subordinación e dominación das mulleres, anulando o labor de varios decenios para mellorar a loita pola igualdade das mulleres. Ao legitimala, convértese nun soporte do control patriarcal e de suxeición sexual das mulleres, cun efecto negativo non soamente sobre as mulleres e as nenas que están na prostitución, senón sobre o conxunto das mulleres como grupo, xa que a prostitución confirma e consolida as definicións patriarcais das mulleres, cuxa función sería a de estar ao servizo sexual dos homes. Se regulamentamos a prostitución integrándoa na economía de mercado, expresamos que isto é unha alternativa aceptable para as mulleres e, polo tanto, se é aceptable non é necesario remover as causas, nin as condicións sociais que posibilitan e determinan as mulleres para ser prostituídas. A través deste proceso, refórzase a normalización da prostitución como unha opción para as pobres. Se convertemos esta violencia nunha profesión como a outra calquera para as mulleres, como poderemos educar para a igualdade nunha sociedade onde as nenas saberán que o seu futuro pode ser a prostitución, vendo a outras exhibirse en escaparates ao estilo do barrio vermello de Holanda, e os mozos saberán que poden usalas para o seu goce sexual se teñen suficientes cartos para pagar iso. Nunha sociedade que regula a prostitución estamos socializando a nenos e nenas en valores claramente diferenciados. Aos nenos en que eles como homes van a poder mercar, pagar por usar o corpo, a atención e o tempo das mulleres. E as nenas en que elas como mulleres poden estar ao servizo dos homes, quizáis non elas persoalmente ou directamente, pero sí as mulleres. Moitas mulleres en xeral. Se se regula a prostitución, educar na igualdade nas nosas cidades vai a ser imposible. Por iso,
Compartimos e defendemos claramente a ambiciosa postura do movimento abolicionista que busca ir a raíz dun problema que afecta aos dereitos humanos, dereitos que, en tanto que esenciais, están fora de discusión, os de toda persoa a non ser abusada nin utilizada sexualmente, nin de forma gratuita, nin a cambio de ningunha compensación económica. Por iso é polo que o foco debamos dirixilo ás persoas que demandan, a clientela, aos prostituidores, porque sen demanda a oferta desaparece. Estamos inmersas non só nunha loita económica, senón tamén nunha loita ideolóxica, de valores e nunha loita por construir outra subxectividade e outra conciencia social. Se queremos construir realmente unha sociedade en igualdade, teremos que centrar as medidas na erradicación da demanda, a través da denuncia, persecución e penalización do prostituidor e do proxeneta. Suecia penaliza aos homes que compran as mulleres ou nenos con fins de comercio sexual, con penas de cárcere de ata 6 meses ou multa, porque tipifica este delito como violencia remunerada. En ningún caso vai dirixido contra as mulleres prostituídas, nin pretende a súa penalización ou sanción porque a prostitución é considerada como un aspecto da violencia masculina contra mulleres, nenas e nenos. Cambiar o destino das mulleres e homes que están na prostitución pasa por expor un sistema económico xusto e sustentable que incorpore en igualdade a ambos sexos. Cambiar o seu destino pasa por perseguir as mafias e non favorecer a súa instalación no noso país con leis permisivas e con modelos económicos baseados no ladrillo ou en eurovegas nas nosas cidades. Cambiar o seu destino pasa por transformar a mentalidade deses homes, non só con multas que lle quiten as ganas, senón cunha educación que obriga aos medios a cambiar a imaxe da muller como obxecto sexual e aos homes a corresponsabilizarse emocional e vitalmente. Cambiar o seu destino pasa porque os dereitos das mulleres deixen de ser dereitos de segunda e pasen a formar parte de verdade dos dereitos humanos. Dice que a prostitución sempre existiu, tamén as guerras, a tortura, a escravitud infantil, a morte de miles de persoas por fame, pero iso non é proba de legitimidade nin de validez. Temos o deber de imaginar un mundo sen prostitución, o mesmo que aprendemos a imaginar un mundo sen escravitude, sen apartheid, sen violencia de xénero, sen infanticidio nin mutilación de órganos genitais femininos. Só así poderemos manter unha coherencia entre os nosos discursos de igualdade na sociedade e na educación e as prácticas reais que mantemos e fomentamos. Por iso, o noso municipio debe implicarse activamente nesta loita pola igualdade de homes e mulleres apostando pola abolición da prostitución, empezando este compromiso por unirnos á rede de cidades libres do tráfico de mulleres, nenas e nenos destinados á prostitución. Por todo o anteriormente exposto, propónse o Pleno do Concello de Ponteareas que adopte os seguintes acordos. O noso Concello adírese á rede de cidades libres do tráfico de mulleres, nenas e nenos destinados á prostitución. O noso Concello deseñará unha campaña periódica para sensibilizar e convencer a poboación de que a prostitución é igual á violencia de xénero e explotación sexual das mulleres, visibilizando ao denominado eufemísticamente cliente, sempre no anonimato e justificado socialmente, buscando deslegitimar social e públicamente aos prostituidores, protagonistas, actores responsables e cómplices activos nesta forma de violencia de xénero. O noso Concello exixirá ao Goberno Central e á nosa comunidade autónoma que se aplique realmente a lei perseguindo o tráfico de mulleres e persoas e aos proxenetas que están a acampar polos seus foros nos clubs e bordéis de estrada que todo o mundo coñece. En colaboración coa Administración Central e Autonómica, o noso Concello centrará a acción na erradicación da demanda a través da denuncia, persecución e penalización do prostituidor e do proxeneta, exixindo ao Goberno Central que estableza de forma urxente unha normativa que penalice, como en Suecia, aos homes que compran a mulleres con fins de comercio sexual con penas de cárcere de ata 6 meses de multa. O noso Concello, seguindo o exemplo da normativa sueca, en ningún caso dirixirá a súa acción contra as mulleres prostituídas, nin pretenderá a súa penalización ou sanción, senón que en colaboración coa Administración Central e Autonómica promoverá de fondos para servicios sociais integrais que sexan dirixidos a calquera prostituta que desese deixar esta ocupación axudando as mulleres que abandonen a prostitución. O noso Concello apostará tamén por unha intervención preventiva das causas fronte á represora das consecuencias,
exixindo ao Goberno das Administracións Centrais e Autonómicas erradicar a precariedade no mercado laboral e as condicións de explotación que nel vívese, que provocan o que a prostitución sexa ás veces a única alternativa para poder pagar as débedas ou manter a familia. No canto de beneficiarse dos impostos recaudados pola industria do sexo, exixiremos ao Goberno que embargue os bens da industria do sexo e investilos no futuro das mulleres que están na prostitución, proporcionando recursos económicos e alternativas reais. O noso Concello instará ao Goberno Central e Autonómico para que estableza a normativa que impida que os medios de comunicación, tanto impresos como audiovisuais, se lucren coa explotación sexual das mulleres ofertando servicios sexuais en anuncios ou publicidade que supoñen unha forma de colaborar coa prostitución, que controlan proxenetas e mafias e unha forma de colaborar coa violencia contra as mulleres. E o punto 8 é dar traslado da presente moción ao Goberno Central, ao Goberno da Comunidade Autónoma e aos grupos parlamentarios do Congreso dos Deputados e ao Senado. Ben, intervención. Sí, perdón. Ainda non rematara. Ben, quero dicir que esta proposta que traemos hoxe aquí ao Pleno vai nunha liña moi clara. Trátase de cambiar o concepto que temos socialmente sobre a cuestión da prostitución. Se trata de cambiar ese concepto onde no imaginario popular as prostitutas, en lugar de ser consideradas víctimas de unha situación onde a miseria as leva a tomar esa decisión de dedicarse a esta actividade, son consideradas persoas sen moral, nen valores que merecen o repudio social, mentres que o home, o prostituidor, o cliente, é tolerado socialmente, aínda con benevolencia, non? É máis, incluso na maior parte das ocasións, aínda se permite o prostituidor, o cliente, considerarse moralmente superior á muller da que está usando o seu corpo. E aquí ninguén está libre de culpa. Isto non é unha cuestión de realmente de dereita ou esquerda. Aquí todos estamos inmersos nesta cultura patriarcal que nos leva a aceptar e a considerar como aceptable que as persoas se teñan que buscar a vida recorrindo a este tipo de actividade. Pero as cousas poden cambiarse. Por moito que estemos educados nesa liña, pódense mudar as situacións. E para iso é necesario ter iniciativas e escoitar aos colectivos feministas que teñen moito que ensinarnos a este respecto. Foron as pioneiras e traballan constantemente en denunciar todo este tipo de agresións contra a muller. Porque as cousas hai que chamarlle polo seu nome. A prostitución é unha forma de explotación das máis extremas que existen. E as persoas que se dedican a isto non se dedican porque lle apeteza. Dedícanse porque están nunha situación de miseria que lles obliga a aceptar ou a recurrir a isto. A min ocurreseme un paralelismo, non? Fai cousa de un ano ou así, mirando nun programa de televisión, facían un reportaxe donde mostraban no documental pois que había personas que estaban rebuscando na basura para poder comer. E aquí o que trataban de dar a entender nese reportaxe, que despois comentaban os tertulianos de turno, era pois que era unha opción válida, que había supermercados onde estaba moi organizada a comida, nos contenedores, moi ben agrupadiño, que se podía comer, que moita desta comida era perfectamente comestible. Eu naquele momento só pensei, home, se por un momento algún destes espabilados tuvera que verse na situación de rebuscar na basura para poder comer, seguramente non opinaría do mesmo xeito, pois coa prostitución pasa exactamente o mesmo. De momento nada máis. Ben, intervencións. Sí, señor González Carrera. Sí, vamos a ver, estamos de acordo coa moción que presenta o concelleiro de Izquierda Unida. Ora, si ben, desde logo partimos totalmente de acordo de que isto non é unha cuestión de dereita nin de esquerdas, é unha cuestión de que pasa no noso país, en parte do mundo, pero que si está claro é que moitas das cuestións que vostede plantexa aquí, pois sí, por exemplo, o punto 1, estamos de acordo que pode o Concello facer algo, punto 2, pero despois, por exemplo, eu gustaríame que se aclarase aquí que dicimos o noso Concello exixirá, eu creo que podemos instar, non exixir.
porque a que punto vamos a, que decir, non é unha competencia do pleno. Despois, o noso Concello, seguindo o exemplo da normativa sueca, en ningún caso dirixirá a súa acción contra as mulleres prostituídas, nin pretenderá a súa penalización ou sanción. Que eu sepas, nós non temos competencia sobre a cuestión. Dous, hai unhas normas que entendo que primeiro habrá que cambiar as normas para ese tipo de cuestións. Que é o modelo tipo que presentan en todos os lugares e que tal? Por suposto que estamos de acordo e vamos a apoiar, pero é dicir que hai cuestións que escapan dos cometidos que pode ter este Concello en este tipo de... en esta problemática que, desde logo, pasa en este país e pasa en todo o término español. Por suposto, non vamos a apoiar a proposta tal como a ten, pero que quede claro que entendemos que hai moitas cousas destas que escapan do que a capacidade que o Pleno teña para poder aprobar. Nada máis. Sí, señora Fernández. Vanessa. Gracias, presidente. A prostitución é unha cuestión de xénero. Esta é a premisa da que temos que partir. O tratamento da prostitución non se pode realizar sen unha análise dende a perspectiva de xénero. Os datos que se manexan sobre a prostitución indican que esta é exercida de forma maioritariamente abrumadora por mulleres e nenas, mentras que os consumidores da prostitución son maioritariamente homes. Foron moitos os esforzos empregados polo Partido Socialista e os avances alcanzados cando gobernamos España. Pero as políticas desenvolvidas necesitan unha continuidade e seguir avanzando. O que é un feito indiscutible é a nula preocupación do Partido Popular por tratar de erradicar esta lacra social. Porque, señor Carrera, aquí sí que hai diferencias entre ser de izquierdas e ser de dereitas, porque non se goberna nin se lexisla da mesma maneira. Porque foi o goberno socialista o que puso en marcha durante os anos 2009-2012 o primeiro plan integral de loita contra a trata con fins de explotacións sexuais, no marco da defensa dos dereitos humanos. Foi o primeiro plan global do noso país que prestou unha especial atención ás vítimas, perseguiu aos traficantes e proxenetas e apostou pola prevención e polas campañas de sensibilización. O problema abordouse de forma integral e coordinada entre todas as administracións. Un grupo interministerial de coordinación realizou un seguimento e avaliación do plan e elaborou unha memoria anual. Tamén foi un goberno socialista o que tipificou por primeira vez o delito de trata no artigo 177 bis do Código Penal. Posteriormente, a Unión Europea aprobou a Estrategia para a erradicación da trata de seres humanos durante os anos 2012 e 2016. Como estamos agora en España? A legislación española non considera o exercicio da prostitución como un delito. Tampouco é o lucro económico da prostitución axena, é dicir, o proxenetismo. Solo é un delito o exercicio coercitivo sobre a prostitución e a trata. Sen embargo, a resolución do Parlamento Europeo do 26 de febreiro de 2014 sobre explotación sexual e prostitución e o seu impacto na igualdade de xénero asegura que a prostitución, forzada ou non, constitúe violacións da dignidade humana, contraria aos principios dos dereitos humanos. Tamén sinala que considerar a prostitución como un traballo sexual legal, despenalizar a industria do sexo en xeral e legalizar o proxenetismo non é a solución para protexer as mulleres da violencia e explotación, senón que produce o efecto contrario.
As Nacións Unidas define a trata de seres humanos con fins de explotación sexual como o fenómeno de esclavitude do século XXI. Negou a prostitución a categoría de traballo porque non reúne as condicións de dignidade e respeto humano que require unha actividade laboral. A prostitución, a trata e o tráfico de mulleres e nenas con fins de explotación é unha das manifestacións máis crueles de desigualdade. Supón unha vulneración dos dereitos máis elementais que temos os seres humanos, o atentar contra a liberdade, a integridade, a saúde, a vida, a seguridade e a dignidade das persoas. A situación da prostitución en España caracterízase pola súa invisibilidade, debido á clandestinidade na que se desenrola e que é a causa principal do seu descoñecemento, porque a prostitución que se coñece, a que é visible, a que se dá na rúa, esa é minoritaria. Por todo isto, o Partido Socialista considera que os nosos esforzos teñen que ir dirixidos a erradicar a prostitución e a trata de seres humanos con fins de explotación sexual, a favorecer a dignidade das mulleres, a garantir alternativas, terminar coas redes, acabar coas mafias, coa esclavitude, protexer e asistir ás víctimas, cooperar cos países de orixe e concienciar a cidadanía de que é un comercio ilícito. Reivindica o compañeiro de Izquierda Unida a implicación do Concello na abolición da prostitución. Nós estamos de acordo, todo o que sexa unir forzas fará que se poida alcanzar antes os obxectivos, pero non perdamos a perspectiva de que precisamos unha normativa estatal, unha implicación do Goberno de España, como fixo o Partido Socialista cando gobernou, e unha implicación doutros países e da Unión Europea. O Partido Socialista o ten claro. A prostitución e a trata de seres humanos con fins de explotación sexual son manifestacións da violencia de xénero que temos que erradicar. Xa está ben de discriminar, atacar, abusar e asesinar as mulleres. De momento, nada máis. Sí. Ten a palabra Verónica Carrera. Boa noite a todas e a todos. Ben, dende o Bloque Nacionalista Galego estamos de acordo coa moción presentada por Esquerda Unida e queremos que Ponteareas sea un municipio libre de tráfico de mulleres e nenas. O que está claro que o tema da prostitución é un tema controvertido e que xenera debate tanto a nivel social como incluso a nivel feminista. Isto desemboca que a maioría das posturas sexan ou o abolicionismo da prostitución ou ben a legalización da mesma. A posición, eso xa é un problema que ven dende anos na historia da posición do home sobre a muller, non? Este debe ser un debate fundamental no que compre que participe toda a sociedade do noso país. O que o Bloque Nacionalista Galego ten defendido tanto no Parlamento galego como no Estado é a concesión de dereitos sociais ás mulleres prostitutas, tendo claro que non se ten emprendido ningunha intervención pública para afrontar a precaria situación social que teñen estas mulleres. O Bloque Nacionalista Galego sempre reclamou máis medios para loitar contra o tráfico de mulleres e votou, xunto con outros grupos do Parlamento, a aprobación do ditame da Comisión Non Permanente da Igualdade e para os Dereitos das Mulleres, no que se piden máis medios para loitar contra a prostitución forzada e o tráfico de mulleres. Falamos dun fenómeno que vai en ascenso e de que esas supostas posicións de defensa dos dereitos das mulleres o que fan é condenalas cada día máis á marxinalidade. A falta dunha adaptación da normativa social e fiscal á actividade da prostitución sitúa a quen a exerce na marxinalidade e ao desamparo fronte a situacións de necesidades que existen actualmente. Tan importante non xulgar as mulleres como tamén o é
non negarlle os recursos e apoios precisos. E reitero, estes recursos, tanto económicos como de vivenda e psicolóxicos, son competencia da Xunta de Galiza. Se isto non é corrixido, sumiremos aínda máis a estas mulleres na marxinación. Estamos de acordo que estamos a falar de trata de mulleres e que debe ser a lei a que persiga esa trata e que sexa a que articule aquelas axudas que precisan as mulleres para poder abandonar a prostitución. Para abordar este problema tan serio e complexo, deberemos mellorar as normativas vixentes, as normas vixentes, para que sirvan para acompañar as mulleres a tomar libremente as decisións sobre o seu propio corpo e a súa vida. Consideramos que este Concello non é o foro axeitado para este debate e que debe facerse dun xeito profundo e de gran consenso social, tendo en conta as circunstancias propias do noso país que nada ten que ver pois co resto de Europa. Polo tanto, propoñemos que se voten os puntos da moción por separado e paso a decir como nos votaremos cada punto. Os puntos 1, 3, 5 e 8 estamos totalmente a favor e votaríamos a favor dos mesmos. O 2 e o 4 nos absteríamos, porque, como xa se dixo anteriormente, este é un debate complexo no que non hai consenso no propio feminismo e debese canalizar non só nos concellos como illas, sino dende a todos os entes sociais, non? E reiterar, sobre todo, a competencia da Xunta, apoiar por estes recursos e facer que actúen e que den o paso do diálogo social progresivo e avaliar as necesidades que temos no noso país, que son totalmente diferentes. En canto ao punto 6, facemos unha emenda de sustitución, no que simplemente queremos que o punto 6 quede en que o noso Concello apostará tamén por unha intervención preventiva, sin máis. E en canto ao 7, unha sustitución prácticamente total, no que quedaría como punto de partida para debater na sociedade e nas institucións sobre esta cuestión e instar ao Goberno da Xunta de Galiza a que leve a cabo a proposta de ditame elaborado sobre o tema no marco da Comisión non permanente para a Igualdade do Parlamento de Galiza, na que se consensuaron diferentes medidas. Polo momento, nada máis. Sí, boas noites. Gracias, señor presidente. En primer lugar, dicir que nós non vamos a entrar en este tipo de liortas de izquierdas ou dereitas. Entendemos que isto é un problema da sociedade en xeral, como ben se dixo aquí, por parte do portavoz desta moción e tamén de ACIP. E, por suposto, que é un problema, como ben se dixo aquí, que atañe a outras esferas, neste caso estatal e autonómica, e, polo tanto, estamos a favor, pero tamén creemos que o que plantexou o portavoz de Izquierda Unida creo que o fundamental, eu polo menos quedeme con iso, que isto é un problema máis fondo, efectivamente estou de acordo con ese plantexamento dunha educación da sociedade nesa igualdade e que esa igualdade ten que chegar tamén a isto. Polo tanto, nos vamos a apoiar esta moción, nada máis. Sí, señor Costas. Sí, ben, a ver, por onde pezo. Imos a ver, señor Carrera, se lle gusta máis instar que exixir, bueno, por min pode valer o tema, non? Non teño problema con iso. E claro, sí que é certo que isto é unha moción tipo, sí é certo. Eu recibo moitas destas, pero esta truxen, outras non extraño. Porque voulles a dar, ao mellor doulles unha sorpresa, non? Porque neste concello no que vivimos, explótase sexualmente a mulleres. E hai tráfico de mulleres. Entón, certo que isto non é competencia do noso concello. Como non é competencia, que facemos? Miramos para outro lado e non dicimos nada. Pois teremos que posicionarnos e dar a nosa opinión sobre isto. Que xa bastante tempo levamos sin posicionarnos ao respecto. Eu, con respecto ás emendas, pois, mire, si quere, as votamos, porque eu
non estou de acordo con retirar o punto 6 que di o noso Concello apostará tamén por unha intervención preventiva das causas fronte ás represoras das consecuencias, exixindo ao Goberno e ás administracións centrais e autonómicas erradicar a precariedade do mercado laboral, non sei que lles parece mal diso, e as condicións de explotación que nel vívense, que provocan o que a prostitución sexa ás veces a única alternativa para poder pagar as débedas ou manter a familia. No canto de beneficiarse dos impostos recadados da industria do sexo, exigiremos ao Goberno que embargue os bens da industria do sexo. A mí parece perfecto. E investidos no futuro das mulleres que están na prostitución proporcionando recursos económicos e alternativas reais. Eu, se queren presentar unha amenda, preséntena e votamos. Eu, dende logo, manteño o punto, non? E despois había outra emenda que realmente non entendín que era o que decía. Se pode explicarme. O punto 7, sustitución prácticamente polo que presentades vos, Esquerda Unida, o partido, por, leo literalmente, sí, como punto de partida para debater na sociedade e nas institucións sobre esta cuestión, instar ao Goberno da Xunta de Galiza a que leve a cabo a proposta de ditame elaborado sobre o tema no marco da Comisión non permanente para a igualdade do Parlamento de Galiza, que se levou a cabo, no que se consensuaron diferentes medidas neste tema. Ben, sobre esa outra emenda, como eu non coñezo cal é ese ditamen e podo non estar de acordo con el, pois manteño o punto tal e como está. Nada máis. Sí, máis intervención, señor González Carrera. Sí, vamos a ver, tal como fixo o propoñente, que lle dá igual, en vez de exixir, instar, que creo que a competencia que ten o Pleno, nos, tal como dixemos na primeira intervención, vamos a apoiar íntegramente a proposta que vostede fai. Porque entendemos que non pode haber friccións nin debates en este tipo de cuestión, ni moito menos. Nos parece, pois, fora de lugar. Porque aquí non é cuestión, a pesar de que cada un intenta que os seus partidos, izquierda ou dereita, podan facer máis, podan deixar de facer, creo que é unha cuestión de todos. E é unha cuestión de todos de que temos que todos ir na mesma línea, desde logo defender o que esta proposta fai, en este caso do propoñente, do concelleiro que a fai. E desde logo nós non vamos a entrar, porque tamén, por se aquí, por en duda, se o Concello, punto 2, diseñará unha campaña periódica para sensibilizar e convencer a población que a prostitución é igual a violencia de xénero e explotación sexual das mulleres, pois a nos parecenos coherente este punto. Non entendemos a abstención, sinceramente, de algún grupo. Non vamos a entrar neste tipo de debate porque creo que non hai debate desto. Creo que debatir disto é facer un flaco favor á proposta que se fai aquí. Nada máis. Sí. Bueno, pois o Partido Socialista mantén a postura que esa expuxemos antes. Nós estamos de acordo. Hai que erradicar esta lacra social, esta forma de violencia de xénero. Vamos a apoiar a proposta de Izquierda Unida, matizando, por suposto, que xa se fixeron avances neste campo, que os fixo o Partido Socialista, aínda que a algúns non lle guste. Sí, te parecerá increíble, señor Cao, pero é a verdade. E contra iso non podemos loitar. Que llevamos a facer? O señor Rajoy non quiso legislar sobre iso, pois que llevamos a facer? É o que hai. Votaremos a favor. Sí, máis intervencións? Sí, simplemente deixar claro que non é que estemos en contra, simplemente que hai que dar un debate non só no Concello, sino a nivel tanto no noso país como no resto do Estado, de todas as asociacións, de todo o eido social, de todos os entes, e que a Xunta é quen ten que tamén aportar os recursos económicos e todo tipo de recursos para que dentro dos concellos podamos traballar neste tipo de loitar contra esta lacra, non? Simplemente eso. Ben, unha pregunta. Mantén as cuestións ou queda coa proposta de Esquerda Unida? Votamos a favor. Votamos a favor. Ben, aclarado.
Como entendín que non hai ningunha emenda e así, votamos a proposta coa cuestión xa indicada de poñer instar naquelas cousas que exixir. Señor Costas, concluye antes da votación. Sí, ben, pois eu agradezo a todos e a todas este apoio. Só quería matizar que cando eu antes mencionei o tema de esquerda e dereita e tal cual, que igual non debí facelo, pero bueno, o que quería decir nesa cuestión non é que teñamos realmente sempre a mesma postura. De xeito xa se ve que hai posturas distintas ao respecto. O que sí quería decir é que estamos todas e todos educados na mesma medida no mesmo sistema de educación patriarcal, de sistema machista. Todos vimos dese tipo de educación e todos o temos integrado na nosa propia persoa. É un traballo o que debemos facer de, digamos, acabar con este tipo de cuestións. Bueno, iba a decir algo máis, pero xa non me lembro. Nada máis. Ben, pasamos á votación da proposta da moción, dado que non hai, por lo tanto, ningunha emenda. Votos a favor, únicamente con ese cambio de exixir instar. Ben, queda aprobada por unanimidade. Ben, pasamos ao seguinte punto da orde do día, moción do Goberno, asinada pola Conselleira de Sanidade e Promoción da Saúde, para instar a Xunta de Galicia que exixa ás xerencias dos centros hospitalarios un informe sobre os episodios de saturacións, previsión realizada, recursos existentes e reforzo aportado e outros extremos. Ten a palabra a concelleira Vanessa Fernández. Gracias, señor presidente. Os servicios de urxencias dos diversos centros hospitalarios de Galicia sofren de maneira habitual saturacións pola entrada masiva de pacientes que desbordan as posibilidades de atención por parte do persoal sanitario. Estas situacións provocan dificultades asistenciais producidas pola falta de recursos persoais e materiais que derivan no agravamento dos problemas que presentan os pacientes ao chegar ao servicio de urxencias. Esta situación deuse neste inicio de 2017 en varios centros hospitalarios de Galicia, entre eles no Álvaro Cunqueiro, hospital ao que pertence Pontareas. Os graves problemas xurdidos nos servicios de urxencias por saturacións provocan problemas de retrasos inasumibles para unha correcta atención, como poideron ser dunha media de 4 horas por paciente de elevada idade para os que o agravamento da súa urxencia pode causar males maiores, mentres que dende os estamentos directivos esta situación foi calificada de normal e sinalando que non foi necesario abrir máis camas nin tomar medidas excepcionais. A pesares de estar os corredores cheos de camas con pacientes esperando hospitalización e que o persoal profesional falaba da maior saturación rexistrada nunca no Álvaro Cunqueiro. A pesares de ser inicialmente atribuído por parte das distintas xerencias dos hospitais de Galicia e dos responsables da Consellería de Sanidade a picos de asistencia a urxencias por parte das persoas pacientes e dificilmente previsibles, a realidade que amosan os e as profesionais é ben distinta. Os colectivos de profesionais sanitarios, especificamente aqueles de urxencias, e tamén as xuntas de persoal dos centros hospitalarios refiren habitualmente a existencia de causas previsibles e subsanables acerca destes casos. Por un lado, apúntase a deficiente disponibilidade de recursos materiais e persoais que fan imposible afrontar con plenas garantías asistenciais unha saturación como as sinaladas. O persoal profesional sanitario que salvan as situacións a base de sobreesforzos e prolongacións das súas xornadas
apunta a necesidade de incorporar máis persoal para estes servizos de urxencias. Por outro lado, existen patróns de previsión que non se están a ter en conta por parte das xerencias dos centros en relación ao calendario e coa chegada de epidemias como a gripe. A pesares desta información persistente sobre a posibilidade de mellorar a calidade do servizo para a situación de dificultades previsibles, séguense a producir saturacións que contribúen a unha maior dificultade no tratamento e que derivan complicación para os doentes e para as doentes. As largas esperas nas salas antes de ser atendidos, o agrupamento de camas en corredores, as difíciles condicións en que os pacientes e as pacientes son atendidos e postos en repouso en salas non adecuadas e outras cuestións que son referidas polos e polas pacientes e polos e polas profesionais, son motivo dunha diminución da calidade do noso sistema sanitario, froito dunha xestión ineficiente. Por todo o exposto, propoño ao Pleno da Corporación a adopción dos seguintes acordos. Primeiro, instar a Xunta de Galicia a exixir ás xerencias dos centros hospitalarios de Galicia un informe dos episodios de saturacións vividos en cada centro hospitalario, que inclúa a previsión realizada, a dotación de recursos existentes e o reforzo aportado, así como unha avaliación do desenvolvemento da labor nos momentos de maior volume de pacientes. Enviar unha copia de cada informe a cada grupo político parlamentario e á Xunta de Persoal correspondente. O segundo acordo, instar a Xunta de Galicia a elevar a dotación material e humana dos servicios de urxencias dos centros hospitalarios, negociando cos colectivos profesionais e sindicais de cada centro hospitalario un plan de aumento de persoal progresivo para os 2 próximos anos. De momento, nada máis. Intervencións. Señor Costas. Sí, ben, por suposto, estamos de acordo con esta proposta. O que é certo que estamos no medio dun ataque frontal á sanidade pública, tanto dende a Administración do Estado como das Administracións autonómicas, un ataque que se fai, por un lado, vía reformas legislativas, comezando coa famosa lei de novas formas de xestión da sanidade pública, que xa falamos outra vez aquí, e aproveitando a necesidade de introducir cambios no Sistema Nacional de Saúde, pois, pouco a pouco, vaise recortando e vaise privatizando, non? Todos sabemos as reducións que hai de persoal nos servicios de urxencias, a casi nula tasa de reposición de persoal. Todos oímos falar do pago do transporte sanitario, da reducción da carteira de prestacións que dá o Sergas. E todo isto vai na mesma liña. Vai na liña de reducir a calidade da sanidade pública e, ademais, é algo intencionado. Eu vexo que é algo totalmente intencionado, é reducir a calidade da sanidade pública para abrirlle as portas ás grandes empresas privadas que se dedican ao negocio da saúde. Soamente, eu estou seguro que soamente, ou moita xente soamente, cando realmente consigan acabar, destruir o noso sistema público de saúde, entón, será cando nos demos conta do que estamos a perder. Nada máis. Sí, intervencións. Señor González Carreta, a palabra. Sí, vamos a ver, a proposta que presentan, desde logo, vamos a apoiala, porque nos 2 puntos son moi claros e concretos. Non podía ser de outra maneira que estamos de acordo con isto que aquí se plantexa, porque estamos falando de saúde, estamos falando de servicio sanitario. E cando falamos de servicio sanitario, pois temos que falar de que podíamos falar tamén agora mesmo, que é un gran debate, vale, pero a cuestión é o día a día que están vivindo os nosos veciños e veciñas, e que desde logo nós si estamos de acordo que o sufren os nosos veciños de Pontareas, que é o que realmente nos preocupa. Vimos dunhas semanas onde ha pasado o que ha pasado nos centros hospitalarios de toda Galicia, e a mí parece moi ben que se diga que ha habido
pois estamos no momento máis alto, no momento que a gripe, outra cuestións, outro tipo de enfermedades, pero eu creo que, dunha vez por todas, creo que hai os medios suficientes para ter unha previsión para ese tipo de problemática e para ese tipo de situacións que veñen e colasan os hospitales. E nós iso que temos claro. Pero o que creo que nos preocupa a todos é, por exemplo, en calquer medio de comunicación, como nos pasados días, cando sale un estudio onde dice el servicio amanece de media con 10 pacientes pendientes de ingreso. Iso sufrimos moitos veciños de Pontareas. Iso sufriron moitos veciños. De que vemos como vamos con nosos familiares ou nos mesmos ao centro hospitalario e miramos como estamos en unhas camillas en calquer lugar, por dicilo así. É un problema general, de acordo, pero é un problema que creo que estamos no ano 2017, creo que estamos no ano que xa dunha vez por todas han pasado moitos anos e tiveron tempo de abondo todos de solucionar esta problemática. Podíamos falar políticamente, nós non queremos falar políticamente. Podíamos falar de que todas as comunidades autónomas cada unha ten un tipo de problemática. Nós non queremos falar de todas as comunidades autónomas, nós queremos falar de Galicia, queremos falar da zona sur e queremos falar da zona que nos afecta a todos e que realmente é o que nos preocupa. Os recortes sí fixeron moito daño. Porque aquí pronto nos olvidamos no aspecto que o día a día, a tarea que temos cada unha, as nosas problemáticas, os nosos problemas, pois ao final vámonos olvidando. Pero ainda hai que recordar cando en este pleno se debatiu, cando Pontareas sufriu a retirada da ambulancia nocturna a partir das 10 da noite hasta as 10 da mañán, e só queda unha ambulancia de servicio en esta zona. E a mí non me vale decir que se existe unha urxencia venga de Porriño, non, e que a mí de Porriño non me vale. Me vale porque non me queda outro remedio, pero a cuestión que o tempo de actuación é totalmente distinto, co cal poderíamos falar de moitas desas cuestións. Que pasa? Que nos sufre? Pois o que ten o problema ese día, o que ten esa situación que padece e que realmente está vivindo unha situación que non merece, porque creo que todos aportamos, e creo que todos aportamos moito e moitos impostos para que os servicios que a Administración está obligada a darnos teña que darnos debidamente. O que sí está claro é que necesitamos unha planificación axeitada. Necesitamos unha planificación dunha vez por todas de que isto non poda continuar. E o que si temos claro é que alguén dunha vez por todas lle coña e se poña a torear o toro. E cando falo torear o toro, o problema sanitario é un problema moi grande. Pero dunha vez por todas alguén ten que facelo. Pero que pasa cos políticos? Que pasa cos administración de arriba? Que só están mirando o voto, só están mirando o interés. E aquí nadie lle pon o cascabel ao gato. E esa é a única realidade, porque dunha vez por todas o sistema sanitario, pois tamén podemos falar como o sistema de educación ten que dunha vez por todas ser un proxecto de todos, un proxecto dos grandes partidos que gobernan, que están nas institucións en este caso. Nós o que temos claro é que collemos, por exemplo, o periódico destes días é onde dice la mitad de urgencias del Cunqueiro que proceden de primaria son banales. E dice claramente que moitas desas urgencias non tiñan que ir ali. Bueno, pois se non tiña que ir ali, alguén que tendrá que tomar as medidas oportunas para que non teñan que ir ali, que sean atendidas nos centros de saúde, nos PAC, pero cos especialistas adecuados. E con iso non colapsaríamos os hospitales. Esa é a realidade. Pero resulta que moitos van con cuestións puntuales, con cuestións que non son urxentes, e están colapsando un sistema que cando chega un paciente, cando chega unha persoa cun verdadeiro problema, pois ten un gran problema. E non me vale esa cuestión de que ali se poñen a pulseriña dun color, do outro. Sí, iso é unha medida. Iso é un protocolo de actuación, pero iso non é que os propios sanitarios e profesionales non poden actuar porque realmente a propia situación afecta hasta o propio traballador que está traballando en eses servicios. Crea momentos de tensión, momentos de crispación, crea momentos que hasta a veces hai situacións complejas que realmente o que sí está claro que o que está máis de 24 horas ali con un paciente, con un familiar de pé ao lado dunha camilla, creo que non se lle pode pedir nada. O único que se pode pedir é disculpas e dicirlle que isto hai que solucionalo dunha vez por todas. Volvo ao inicio de sempre. Alguén tendrá que facelo, pero dunha vez por todas que cambien as formas de traballar, as formas de protocolo, e desde logo o que non podemos ir hoxe en día a un centro de salud con un problema, con unha molestia, e ao final aquí todo o mundo sabe o que vai a dar. Oye, recetan paracetamol ou freno. Iso é a realidade. É que non hai outra cousa. E ao final iso non é a solución, porque esa persona mañá te requiere outro tipo de atención, requiere outro tipo de especialización que realmente non o ten. E que fai o veciño? Que fai o paciente? Busca a maneira de ir urxencias directamente. É o que fai, é a realidade que hai. Con todo iso, nós, desde logo, todo este tipo de propostas que veñan encaminhadas en esta línea, e aquí veñen moi claras tanto o punto 1 como o punto 2, vamos a apoialas, e desde logo estaremos sempre en defensa da sanidade pública, para que quede claro, pero ainda por riba,
de que os servicios da sanidade pública sean de acorde ás necesidades que teñen realmente os veciños e veciñas, porque o que sí está claro, creo que todos estamos de acordo que poderíamos falar moito, podemos e tal, pero ao final estamos en mans das grandes farmacéuticas e son as verdadeiras poderosas as que marcan as líneas e as que lle van vender aos sanitarios recetar os medicamentos que eles queren que nos tomemos, pero esa línea será outro mundo aparte que tendríamos que falar moito deso. Nós, desde logo, vamos a apoiar esta proposta. Nada máis. Intervencións? Sí. Señora Abalado. Sí, boas noites a todos. Decir que dende o Partido Popular de Ponteareas estamos totalmente de acordo e apoiaremos os dous puntos que aquí trae a Concelleira de Sanidade, esperando pois que realmente de cara ao futuro se van resolventando pois todas estas situacións e non teñamos que traer máis mocións. Polo de agora, máis nada. Sí, señora Fernández, Vanessa Fernández. Ben, en primeiro lugar, agradecer aos grupos... agradecer aos grupos políticos a proposta que traemos aquí o Goberno en canto aos problemas vividos no Cunqueiro. Me sorprende, señora Abalado, cada día me sorprenden máis. Esperaba que me dixera, non sei, algo distinto, pero bien, me alegro profundamente de que estén de acordo con esta proposta e que vayan a apoiar esta proposta. Señor Carrera, afirma vostede que aquí ninguén lle quere poñer o cascabel ao gato e que alguén tendrá que cambiar isto. Evidentemente, é verdade que é un problema nacional, o problema da sanidade pública, pero é verdade que as formas de xestionar este tipo de problemas nos hospitais é ben distinta dependendo do goberno que exista en cada comunidade autónoma, porque as competencias en sanidade, é verdade que o Concello non ten competencias en sanidade, si o ten a Xunta de Galicia, as comunidades autónomas e o Goberno de España. Por exemplo, por marcar un punto distinto, o 7 de xuño do ano 2016, este verán pasado, o señor Almuíña, conselleiro de Sanidade da Xunta de Galicia, di que as camas importan en hotéis e non tanto en hospitais. Estas son as verbas do conselleiro de Sanidade, señor Sampedro. Son as verbas do conselleiro de Sanidade. Son as verbas do conselleiro de Sanidade. En Asturias, goberno do Partido Socialista. A peor epidemia de gripe en 8 anos. O conselleiro de Asturias, o consejero ali, rolda de prensa diaria. Primeira medida do conselleiro. Todos os médicos contratados, todas as baixas cubertas, todas as camas abertas, todos os pacientes hospitalizados. Esa é a gran diferencia. Hai unha cousa que está clara. Perdón, señora Fernández. Pide ao público silencio e que se respeten as intervencións. Continúe, señora Fernández. Hai unha cousa que está clara. O goberno do Partido Popular, o goberno de Rajoy, recortou 7.000 millóns en sanidade. 7.000 millóns. Sí, lle parece pouco, señor Cao. Vaya por Dios. Sabe vostede? Señora Fernández, non facemos diálogos. Continúe e procure concluir pronto. Parece que lles parece pouco o recorte de 7.000 millóns.
entre outras cousas, se recortou na prevención do cancro de mama. A min me parece moi grave, gravísimo. 7.000 millóns menos en sanidade. E as cousas non pintan mellor para os vindeiros anos, porque o plan de estabilidade para o ano 2019 marca unha folla de ruta elaborada polo Goberno onde aínda se debilita máis o estado de benestar e se baixa a inversión sanitaria ao 5,7% do PIB. E que pasa en Galicia? Pois a situación da sanidade pública galega baixo o goberno de Núñez Feijóo é dramática. Fíxense vostedes que é importante a sanidade para o PP de Galicia, que o plan de mellora de atención primaria, ese do que falaba vostede, señor Carrera, ese de que non acudamos a urxencias e seamos atendidos nos PAC, nos centros de saúde, nas urxencias que temos nos nosos povos, ese plan de mellora de atención primaria impulsado polo goberno progresista dos anos 2005 e 2009, o bipartito do que tanto fala o Partido Popular, ese plan foi suspendido. Ese plan contemplaba a construción de novos centros de saúde e a creación de prazas de persoal. E que pasa co sur da provincia de Pontevedra? Porque, ao fin de contas, é o que nos importa. Que pasa cos nosos veciños? Pois que ainda estamos peor. Temos un hospital novo que fai auga por doquier. Estábamos necesitados dun hospital que tivese capacidade para atender a todos e a todas nós. E así o entendeu o bipartito, e proxectou un hospital con máis de 2.000 camas. Hoxe, lonxe diso, temos un hospital con 1.260 camas. Non hai planificación, se vive o día a día. Hai carencias de persoal, non se cubren as ausencias, non se ten en conta a saúde e a comodidade dos pacientes. En definitiva, a previsión e a xestión é nefasta. Ante esta realidade que temos e ante este panorama que temos, só temos dúas opcións. Ou vir aquí e pedir a dimisión do conselleiro de Sanidade por ineptitude e incapacidade, igual que fan vostedes, os do Partido Popular, acotío neste pleno, hoxe mesmo traen vostedes... Señora Fernández, céntrese no tema e concluya. Remato. Silencio. Hoxe mesmo traen vostedes... Remato. Hoxe mesmo traen vostedes unha solicitude de comparecencia. Continúe. Hoxe mesmo traen vostedes unha comparecencia nestes termos. Pero nós non pedimos a dimisión do conselleiro. Nós non pedimos a dimisión do conselleiro. O conselleiro fixo as cousas mal, moi mal. Pero non pedimos a dimisión. Non supo xestionar, pero non pedimos a dimisión. Nada máis. Algúna intervención breve antes de pasar á votación? Pasamos á votación, entón. Entendo que non hai intervencións. A ver, pido ao público que estén en silencio. Pido ao público que estén en silencio. Sobre todo... Hai persoas, señora, silencio, vostede ten vido ao pleno moitas veces, sabe como isto, e, pois, de exemplo, porque hai moitos veciños que é a primeira vez que están no pleno hoxe, que eu non sei como entenderán o comportamento. Silencio e pasamos á votación. Votos a favor da proposta? Queda aprobada por unanimidade e pasamos ao seguinte punto da orden do día. Punto 9, moción presentada polo Partido Popular o 6 de febreiro de 2017 para instar a Diputación Provincial a dotar de herba sintética o campo de fútbol de O Cruceiro de San Mateo. Como penso que está no pleno o presidente do clube de fútbol, se despois quer intervir brevemente por parte miña como alcalde e presidente, podría darlle a palabra se así
o pide e, ademais, o grupo que presentou a moción supoño que non tendrá problema. Teñen a palabra? Sí, gracias, presidente. Nesta última pregunta que fixo non temos ningún problema de que o presidente do Club de Sporting San Mateo poda intervir. Me gustaría que vostede na Xunta de Portavoces nos dixo que nos limitáramos nos tempos. Bueno, pois eso que vaya para todos tamén, nada máis. Vou pasar rapidamente a moción. E a moción dice así: dende o ano 1998, a parroquia de San Mateo de Oliveira conta cunha propiedade inmellorable no barrio do Cruceiro, onde se ubica actualmente o Centro Cultural da Parroquia e o campo de fútbol Sporting Club San Mateo. Esta parcela, acadada para a parroquia, foi gracias a un importante esforzo feito daquela pola Comunidade de Montes, a Asociación de Veciños e, como non, moitísimas aportacións económicas dos propios veciños de San Mateo. No ano 2005, a petición dos colectivos da parroquia de San Mateo, o Goberno municipal daquela do Partido Popular e dentro da súa planificación de rede municipal de centros culturais decidiu pôr en marcha a construción dun novo centro sociocultural nesta parcela, hoxe xa rematado e utilizado por toda a parroquia. Posteriormente, e a petición da propia Xunta Directiva do Sporting Club San Mateo, o Concello contratou as obras de reforma de vestiarios, peche perimetral do campo e peche externo do campo, así como as melloras dos accesos a este importante complexo lúdico-deportivo. Cabe recordar que o Sporting Club San Mateo é o único equipo de fútbol femenino pontareán decano do fútbol femenino galego, que ven levando o nome de Pontareas por toda a Galicia ininterrumpidamente durante os seus máis de 26 anos de historias. Este club desenrola un papel importante no mundo do deporte e da sociedade en xeral, apostando pola igualdade de xénero nun contexto de discriminación como é a práctica de fútbol que ten un carácter marcadamente sexista. Deste xeito, este club abre un espacio esencial ás mulleres para que poidan practicar este deporte tan estendido hoxe en día. Alén disto, e a pesar dos grandes esforzos da propia xunta directiva, o club ven sufrindo cambios da plantilla tempada tras tempada, dado que moitas das xogadoras teñen a oportunidade de ingresar noutros equipos que contan con mellores infraestructuras deportivas, o que provoca que o futuro do club véxase cuestionado cada ano, xa que este é o único club de toda a súa liga que disputa os seus encontros como equipo local nun campo de terra. Dende este grupo municipal do Partido Popular, tendo en conta a petición realizada no seu día polo Club Sporting San Mateo, tanto o Concello como a propia Diputación Provincial para a dotación de herba sintética ao terreo de xogo, e sendo coñecedores desa promesa feita polo anterior Goberno da Diputación e o Concello de facer un cuarto campo de herba sintética en Pontareas na parroquia de San Mateo, completando así un importante complexo lúdico deportivo nesta parroquia, e tendo ademais en conta que nos últimos meses a propia Diputación ve de anunciar adxudicacións de diversos campos de fútbol de herba sintética como o Doural en Fornelos, en Salvaterra de Miño, por importe de 350.000 euros, o do Casal en Salcedo, en Pontevedra, por importe de 1 millón de euros, o do Gandareira en Bandeira, Silleda, por importe de 438.778 euros, e un longo etcétera. Dende este grupo municipal solicitamos ao Pleno da Corporación a adopción do seguinte acordo. O Pleno insta a Deputación Provincial de Pontevedra a dotar de herba sintética ao campo de fútbol do Cruceiro en San Mateo Pontareas co obxectivo de cubrir as necesidades do Club Sporting San Mateo e completar así ese complexo lúdico deportivo iniciado nesta parroquia. De momento nada máis. Intervencións. Señor Costas. Sí, ben, solamente decir que sí, que estamos de acordo con esta proposta, sobre todo dándose esta circunstancia que se dá de que é o que este campo acolle o único equipo de fútbol feminino do noso concello, polo que penso que non solamente sería instar, que aquí o que se pide, non, é instar a Deputación a construción deste campo de herba artificial, sino que penso que debería contar cun especial apoio por parte do concello en forma de publicidade, de promoción, animando a participar no deporte as mulleres, a que é un deporte aínda moi minoritariamente feminino. De momento nada máis.
Sí, señor González Carrera. Sí, gracias. En primer lugar, gustaríame que aquí parece que cando hai público intenta todo o mundo quedar ben, como se suele dicir. Entonces, gustaríame que quedase claro, señor Represas, que calquer colectivo que venga a este pleno, calquer asociación que venga a este pleno, sempre se lle dá a facilidade de poder falar, non é que vostede lla desa. Desde logo, usted é presidente da corporación, pero que é unha cuestión de todos sempre que se leva ano tras ano de que todos os colectivos que veñan aquí a este pleno teñen oportunidade de poder falar, co cal non é que sea unha voluntade súa, será un cumprimento, creo que xa de unha costumbre que se fai en este pleno, que aparte vostede, cando estaba na oposición, facía gala sempre de intentar decir de que faláramos demais. Co cal, vayamos por iso por diante. A moción que se trae hoxe aquí, presentada polo Partido Popular o pasado 6 de febreiro, a nós, desde logo, cando miramos isto na Comisión Informativa, alegrónos moito. E alegrónos moito por dúas razóns. Porque nós, como somos moi claros e vamos moi de frente, pois entón dicimos as cousas como as pensamos. E as pensamos e por iso temos a claridade, porque somos un partido político a nivel local, en clave local, que parece que a algúns non lle gusta. E creo que o único grupo municipal, o partido político que se presentou ás anteriores eleccións municipales, e que foi a parroquia de San Mateo, e que se atreveu a decir que no seu programa electoral levaba o campo sintético de erva para a parroquia de San Mateo, foi o noso grupo municipal, a CIP, que se presentou a estas eleccións. Co cal, iso que vaya por diante, porque aparte que está no programa electoral, e segundo lugar, que o dixemos claramente no Centro Cultural da parroquia de ali de San Mateo, que hasta algún veciño, cando rematou a nosa reunión ali, me decía que iso miraban que era unha cuestión irrealizable porque pasaron moitos gobernos por aquí e que nadie o había feito. Pois nós si o tiñamos claro. E tiñámoslo claro por varias cuestións que se acaban de falar aquí. Porque estamos falando do equipo de fútbol máis antigo que existe no Concello de Ponteareas femenino. E estamos falando do equipo de fútbol que leva máis de 26 anos indo e representando o Concello de Ponteareas. E a ver se nos damos conta dunha vez por todas diso, porque se aquí hai algo que aplaudir, se aquí hai algo hai que facer é darlle as gracias a todas as directivas que pasaron por aí e a todas as persoas que se han dedicado a altruistamente facer o que se ven dicindo é traballar para os demais. Porque este club as pasa mal, porque este club ten grandes problemas, e porque, lamentablemente, como moitos, solo se apoia pois, a equipos que están en categorías superiores, equipos en outros de élite, e o que sí está claro que este tipo de colectivos pois, pasan realmente mal e así non lo tramiten a seu equipo directivo. E eu vou me remitir a carta que se lle remitiu ao Concello de Ponteareas o señor alcalde o pasado 1 de 2 de 2017, porque creo non hai mellor intervención que ler unha carta con sentimiento, desde logo, con algo que a veces temos que darnos conta de que hai persoas que dedican moitas horas diarias da súa vida persoal, que deixan dedicarlle ás súas familias e que, desde logo, dedicanlle a entes como este caso. E pon así claramente. Juan Castrucha, presidente do Sporting Club San Mateo, expoño. O Sporting San Mateo, único equipo de fútbol 11 femenino pontereán, equipo decano do fútbol femenino galego, ven de levar o nome de Ponteareas por toda Galicia, interrompidamente durante máis dos seus 26 anos de historia. Este clube desenrola un papel importante no mundo do deporte e da sociedade en xeral apostando pola igualdade de xénero nun contexto de discriminación como é na práctica do fútbol, que ten un carácter marcado sexista. Este equipo abre un espazo esencial ás mulleres para que poidan practicar este deporte tan extendido. Este proxecto ilusionante nace a comezos da década do 90 coa finalidade de catar financiación para as festas da parroquia. Como paso do tempo o equipo consolídase non sin poucos enfordos por parte dos veciños e veciñas, da directiva do clube e das propias xogadoras, sendo precursor dunha liga onde participan equipos da comarca e incluso do norte de Portugal, formando así unha das primeiras ligas femeninas e a única da Eurorrexión, Galicia, Norte de Portugal. No ano 2002 entra a formar parte da Federación Galega de Fútbol, na cal sigue competindo a día de hoxe encadrados no grupo terceiro da segunda división autonómica. Alén disto, a pesar dos esforzos da directiva nestes últimos anos, o club ven sufrindo cambios de plantilla temporada tras temporada, dado que moitas xogadores teñen a oportunidade de ingresar noutros equipos que contan con moitas millores infraestructuras do que estamos falando hoxe aquí, o que provoca que o futuro do equipo vésese cuestionado de cada mes do propio agosto deste ano. Isto debese, entre outras cousas, a que o único club de toda a liga, que disputa os 6 encontros como equipo local nun campo de terra é este que estamos falando aquí.
Con todo isto solicitan que, como responsable da entidade que representa en calidad de presidente, e que a promesa feita polo anterior Xunta de Goberno e a Diputación de Pontevedra de facer un cuarto campo de erva sintética en Pontareas na parroquia de San Mateo non caia no esquecimiento e se pode levar a cabo canto antes. E con isto remato a miña intervención e esperaré a intervención do Grupo de Goberno. Nada máis. Sí, señor Márquez, ten a palabra. Boa noite. Dende o Goberno somos conscientes de que o Concello de Ponteareas necesita novos campos de fútbol de erva artificial, xa que existe unha gran demanda polos veciños e por diversas entidades deportivas, tanto nas parroquias como no propio casco urbano. O certo é que existe un grande número de equipos, tanto federados como non federados, que precisan dunhas instalacións deportivas desta tipoloxía para desenvolver correctamente a súa práctica deportiva. Non obstante, como todo mundo sabe, un hándicap da instalación destas infraestructuras deportivas é o custe que teñen, que o propio Grupo Popular sinalou na súa propia proposta, chegando dende os 350.000 euros do novo campo de Salvaterra de Miño ata o 1.000.000 de euros no novo campo de Salcedo en Pontevedra, que fai que, cando menos, fagamos unha reflexión seria sobre este asunto, unha reflexión seria sobre este asunto. Hai que ter en conta tamén que, ademais desta petición dun campo de erva artificial para San Mateo, petición que a nós tamén nos fixeron chegar, tamén temos constancia da petición por parte de outros veciños e de outras entidades deportivas da creación de novos campos de fútbol de erva artificial en Pardellas e en Santiago de Oliveira. É certo que, como vostede afirma, o Sporting Club de San Mateo é unha entidade de longa traxectoria e tamén o único equipo feminino de fútbol 11 en Ponteareas, pero, tendo en conta o elevado custe deste tipo de infraestructuras e a existencia de outras peticións de campos, creemos necesario facer un análise ou estudo tendo en conta criterios como a dispersión no territorio das entidades deportivas existentes en Ponteareas que actualmente non dispoñen dun campo de céspede artificial onde adestrar ou xogar, que determine a óptima ubicación no territorio desta nova infraestructura, de modo que poida ser compartida por varias entidades de diferentes parroquias. Non nos malinterpreten, non estamos dicindo que non se faga ou non se deba facer un campo de céspede artificial en San Mateo, senón que, dada a inversión que supón esta infraestructura, debemos escoller a mellor ubicación para que varias entidades deportivas poidan utilizalas e xogar ali os seus partidos. Neste sentido, tendo en conta que a Deputación de Pontevedra presentou fai unhas semanas un plan estratégico de deporte que ten como unha das súas conclusións básicas a necesidade de concretar un deseño de directrices que dirixan a planificación e a orientación das inversións en infraestructuras deportivas, e no que se reflicte tamén a necesidade de contar con equipamentos e espazos deportivos ben distribuídos territorialmente, consideramos que debemos solicitar á Diputación un estudio técnico tendo en conta criterios tamén de distribución territorial dos equipos de fútbol existentes actualmente que non contan con campo de céspede próximo onde adestrar ou xogar, de cara a dotar a Ponteareas cun novo campo de fútbol de céspede artificial que diversas entidades deportivas compartirían, co fin último de rentabilizar unha inversión do calibre do que falamos e do que falaron anteriormente. Por todo isto, propomos ao Pleno a consideración da seguinte moción de sustitución. Punto número 1. Trasladar á Deputación Provincial de Pontevedra a solicitude feita por diversos veciños e diversas entidades deportivas da creación dun novo campo de erva artificial na parroquia de San Mateo. Punto número 2. Trasladar á Deputación Provincial de Pontevedra a solicitude feita por diversos veciños e diversas entidades deportivas da creación dun novo campo de erva artificial na parroquia de Santiago de Oliveira. Punto número 3. Trasladar á Deputación Provincial de Pontevedra a solicitude feita por diversos veciños e diversas entidades deportivas da creación dun novo campo de erva artificial no complexo deportivo de Pardellas. Punto número 4. Instar a Deputación Provincial de Pontevedra a facer un estudo técnico específico para Ponteareas de cara a buscar a mellor ubicación para dotar a esta vila dun novo campo de fútbol de erva artificial, tendo en conta a cantidade de equipos federados existentes en Ponteareas e a súa distribución no territorio na vila, co fin de acadar para as novas infraestructuras deportivas unha correcta distribución no territorio e que poidan ser utilizadas por diversas entidades deportivas. Punto número 5 e último, instar a Deputación Provincial de Pontevedra a que, tras este estudio, leve a cabo a creación dese novo campo de erva sintético en Ponteareas. De momento, nada máis. Ben, intervencións? Sí. Señor González Solla. Bueno, sorpréndeme a actitude do concelleiro de Deportes, non? Porque, ao final, esta emenda de sustitución que presenta aquí, pois, ao final, se recibe todo isto a Diputación, sinceramente, se eu son o diputado de Deportes non me entero, porque o Pleno, por un lado, vai a aprobar, votar e instar a Diputación a que se faga o campo de erva do Cruceiro en San Mateo. Por outro lado, tamén traslada a petición do campo de erva
en Santiago Oliveira. Por outro lado, tamén o campo de herba no complexo deportivo de Pardellas. Isto sabe o que? Iso é querer quedar ben con todo o mundo, pero non se pode. Vostedes están gobernando. Mire, cando eu estuve un alcalde neses 10 anos, 11, aquí se fixeron 3 campos de fútbol de herba sintética. Se fixeron 3. Vale. Deses 3, sí, non sei por que non lo dices porque é así de claro. Vale, con el voto incluso en contra de alguno de los que están ustedes aí. Vale, pero nosotros decidimos, el primero que se hizo en Pardellas, que era el municipal, el segundo en el condado, que de aquella era el que tenía más fichas federadas en aquellos años. Y es más, lo había pedido el bloque, que después reculó diciendo que era mejor que se metiera en saneamiento. Y el tercero se metió en Areas, porque es un club que estaba en tercera división. ¿Vale? Y por supuesto que habrá que hacer un cuarto en San Mateo, un quinto en Santiago Oliveira y un sexto en Xinzo. Y si me apuran en Padrones, que también lo pidiera de aquella CIC, que yo recuerdo. Pero hay que decidir. A mí esto me parece que tanto estudio es marear la perdiz y estamos perdiendo. Mire, otros ayuntamientos están pidiendo continuos campos. Porriño ya va por el cuarto o el quinto. Y se lo pide para todas las parroquias. Y no entran si el Atios o el otro está en qué división. Se trata de mejorar las infraestructuras. Ustedes siempre dijeron que nosotros estábamos hipotecados. Pues fíjese, los 2 primeros campos el Concello aportó el 20% de la inversión de esos 2 campos. Incluso se llegaron a hacer gradas, como la de Pardellas, o incluso otro tipo de instalación. Por lo tanto, mire, esto es voluntad. No mareen la perdiz, nosotros no vamos a votar esto. Sabemos que Oliveira pide un campo, pero también es cierto que Oliveira este año estuvo a punto de no presentar equipo. Es más, creo que solo tiene juveniles, si no me apuro más, este año. Ya no tiene ni mayores. En Pardellas tiene que tener usted una visión muy clara, no sé si no lo conoce, pero un tercer campo de hierbas, en donde está el de tierra, se va a comer la pista que está de atletismo. Si lo quiere hacer, perfecto. Pero sepa que para que dé las dimensiones, porque eso fue otro tema que ya lo vimos ya nosotros de aquella, y que la propia Diputación dijo que los campos que se hagan de hierba sintética tienen que tener la reglamentación como Dios manda, pues eso es lo que hay que hacer. Entonces, dígalo claramente, si le quiere hacer el campo de San Mateo, pues diga que sí, y vote eso, y no venga con esto, porque esto no es más nada que enredar. Esto es enfrentar a todos, al uno al otro, a los de Oliveira, y no sé cómo no pide también Xinzo, porque a mí también me lo pidieron, en el campo de tierra que se le acondicionó, porque seguro que se lo habrán pedido también. Pues bueno, tendrá que tomar una decisión y decir, pues este año empezamos por San Mateo, al año siguiente vamos a seguir otro, y al año siguiente otro, si quiere. ¿Vale? Ahora el Concello está en mejor situación económica. Sí, no lo digan porque es verdad. Si ustedes mismos dijeron que estábamos hipotecados y fuimos capaces de hacer 3 campos de hierba sintética en 11 años, y poniendo el 20%, ¿vale? Pues entonces, digan lo que tengan que decir. Lo que pasa es que ustedes ya sabemos lo que va. Si no salen de ustedes, mire, ¿sabe cómo cambia la cosa? Cuando ustedes estaban sentados aquí, cualquier petición que hacía cualquier grupo de la oposición, fuera el bloque o fuera de aquella CIC, y que era una petición para una parroquia, nunca dudaban en nada. Sí, todo que sí, para adelante. Daba igual que no tuviera dinero el Concello, incluso con fondos, que quería que lo hiciéramos con fondos del Concello, daba igual. Pues entonces, señor concejal, con todos mis respetos, yo creo que usted tiene que decidir y dejarse de hacer estudios, porque los estudios están muy claros. A ver, en Oliveira ahora mismo solo hay un equipo de juveniles, porque fue lo único que pudieron formar. Y en Oliveira se hizo una inversión por parte de este concello muy grande. No se le echó hierba sintética, pero sí que le hicimos un campo de fútbol, se le cerró el campo de fútbol, se le hicieron vestuarios, y todo lo demás que se le hizo en Oliveira, que saben perfectamente los de Oliveira. Es cierto que también piden hierba sintética, como todos, y nosotros, entendemos perfectamente, pero habrá que decidir por dónde empezamos. No podemos mandar esto por un lado, por encima con una enmienda añadida de esto, porque al final dirá la Diputación, bueno, pues aquí no necesitamos nada, vamos a hacer un estudio. Y entonces con el estudio nos podemos estar ahí 1 año o 2, y mientras el dinero de la Diputación va para otros concellos y para otros campos. Porque ese dinero es para campos de fútbol, no nos olvidemos. Es para campos de fútbol. Y mientras otros van por el cuarto o el quinto, nosotros nos quedaremos aquí a esperarlas vir, como dice la canción. Por lo tanto, nosotros nos mantenemos en nuestra petición, creemos
y somos conscientes de que el equipo de San Mateo es un equipo que ha estado 26 años ininterrumpidamente, como bien se dice aquí, y que le corresponde. Y debería de apoyar toda esta corporación esa petición, y más el concejal de deportes de este concello. Nada más de momento. Intervención. Intervencións. Sí, señor Costas. Sí, ben. Creo que vostede, señor Soia, non entendeu ben a proposta de sustitución que trouxeron aquí. Porque aquí non a entendeu ben. Escoite, e verá como non a entendeu. Vostede entendeu que aquí se está, na proposta de sustitución se está instando a Deputación a construir estes outros campos. Non se insta nada. Na proposta de sustitución o Pleno non se posiciona. Só fala de trasladar esa petición, non fala en instar. Cando instamos, non estamos posicionando a favor ou en contra de algo. Pero aquí na proposta de sustitución o que se está dicindo é trasladar esa petición. Despois facer un estudo e do resultado dese estudo se verá onde se fai un campo. Vale? Esa é a proposta que se trae. Realmente é unha proposta, bueno, que están dicindo realmente, pois non consideramos que este sea o sitio adecuado para facer un campo de herba artificial. Está dicindo que pode ser este ou calquera outro. É o que se está dicindo aquí, claramente, non? Entón, eu penso que estaría de acordo, sí, que me parece moi ben facer un estudo sobre a situación do deporte en Ponteareas e todo o demais, pero aquí, a ver, hai unha demanda histórica xa aquí en Ponteareas, non? Isto xa é algo que ven de atrás. Xa sabemos onde fai falta un campo de herba artificial, xa sabemos que fai falta aquí. E, ademais, repito o que dixéramos antes. Dase a circunstancia de que é o único equipo feminino que temos en Ponteareas e que debemos promover, porque promover o deporte feminino non é só botar por fora, é dicir, cousas e tal, tamén terán que haber feitos, non? Polo tanto, pois, vou apoiar a proposta, nada máis. Sí, intervencións. Señor González Carrera. Gracias. Non me deixe sin falar, senón o sabe que empezo a falar, Non fa falta expresións dese tipo, creo, ten a palabra e nada máis. Recórdolle, señor Represas, que estou en uso da miña palabra e podo expresarme como respeto á institución que estou e da maneira que considero oportuno. Non me vai usted a min a dar educación nin formas cando vostede estaba aquí e protestaba e facía todo con... Nin a vostede nin a ninguén. Nin a vostede nin a ninguén. Simplemente lle indicaba que interveña e nada máis. Bueno, o tema que nos leva a moción que se presenta aquí é moi clara. E eu vou ao final da moción, que dice claramente instar a Diputación Provincial a dotar un campo de herba sintética ao campo de fútbol do Cruceiro de San Mateo. Esa é a moción. O Goberno nos acostumbrado sempre, constantemente, de que cando presenta unha moción un grupo da oposición, bumba, emenda a sustitución. Vamos a maquillar aquí, veña, vamos a maquillar e vamos a por isto bonito. Isto non é así. Isto non é así. E lle gusta a ustedes ou non? O que está claro que a moción é clara. E vostedes, en primer lugar, presentan unha proposta de institución que non ven firmada por nadie. É dicir, que isto non se sabe ni quen é. Se o Goberno, se o Concelleiro de Deportes, non se sabe ni quen é. Entón non anden a facer as cousas a prisa para ganar ben. E se non, preguntenlle a secretaria que lle dirá como ten que facer, porque me parece a min que vostedes levan 2 anos aquí, van a pasar os 4 e non se enteran como se fan as cousas. Iso é o que é así, é. E iso que teño claro. Pero mira, vou dicir outra cosa máis. Mire, señor Concelleiro de Deportes do Concello de Ponteareas, señor Benito Márquez, o Concelleiro da Transparencia. Voulle dicir unha cousa. Vostede leva 2 anos de legislatura, bueno, casi 2 anos de legislatura, e eu pregunto a vostede se usted conoce a todos os componentes directivas de todos os clubs deportivos de Ponteareas, se foi a todos os campos de fútbol, se foi a todos os entes deportivos, a todos os lugares. Vostede contésteme o que queira, eu digo a vostede que non. Co cal, quedalle 2 anos e non o vai a coñecer. E como vostede é moi sincero a veces na súa expresión, dice que o fútbol non lle gusta. Entonces que non vai moitas veces ni aos campos de fútbol.
Pero vostede dá igual se lle gusta o fútbol ou non, vostede é o concelleiro de deportes, entón ten que gustarlle todos os deportes que se practican en Ponteareas. Esa é a primeira cousa que ten que quedarlle vostede claro, e senón ten que tomar medidas claras tanto ao goberno como vostede a título personal, xa que outro día dixo que tomaba vostede esas decisións propias. Pois tómeas de unha vez. Mire, vostede non é un exemplo, porque recórdolle que sacaron unhas bases de axudas aos clubes deportivos onde vostede incumpliu a lei de deporte en Galicia. E hasta un recurso tuvo que reconocer certas cousas. E se non coñe as bases, e mire se esas bases cumplen coa lei de deporte de Galicia. Incumplíronas. Esa non me vale de que se fixe usted as bases ou non as fixo. Co cal vostede non é un exemplo para isto. Pero mire, vostedes o que presentan aquí saben o que se diría. Os reis xa pasaron, o mes pasado pasaron os reis. Isto é unha carta aos reis. E os reis non hai máis. Non se poden pedir tantas cousas e intentar maquillar. E chegar ao momento aquí hasta pôr en duda onde debería ser a instalación correcta dun campo de erva sintética en este caso, para a parroquia de San Mateo, para o club dali. Mire, Porriño ten 5 campos de erva sintética, Tui ten 4, Mondariz ten 2, e cantos habitantes ten? 7.000, 8.000, nós temos 23.000. Xa sen que pode dicir vostede que houve gobernos anteriores, de acordo, pero lle recordo que vostedes levan 2 anos, e vostede non fixo ninguna planificación, non presentou ningún proxecto, non fixo nada de que é o que quería facer po deporte en Ponteareas en infraestructuras deportivas. Iso é a realidade. E non vale que veñan 3 meses antes das eleccións a dicir que van a facer un campo de fútbol. Iso non vale. E mire, é bo que pasen todos os gobernos por todas as administracións. É moi bo, porque antes decían que o goberno do Partido Popular levaba todo para Ribadumia e para outros lugares. Ahora, o do Partido Socialista e do Bloque Nacionalista Galego na Diputación Provincial leva pos gobernos onde goberna el. Silleda e Salcedo de Pontevedra. Isto é transparencia, como dice vostede. Pois isto non é transparencia, isto é amiguismo. Chámelle así como queira. Mire, unha vez por todas, reconsideren a situación, aporten, voten a favor desta moción, mañán chamen a Diputación, pidan unha reunión coa propia presidente da Diputación e dígalle, en San Mateo temos un problema. E temos un equipo que necesita dunha vez por todas un campo de erva sintética xa. E nós como goberno queremos estar aí e exixilo. Iso sería realmente o que teñen que facer. E non vir aquí a facer unha carta aos reis pedindo aquí 5 cousas distintas, facendo 5 planteamentos distintos. Esa é a diferencia que desde logo non vai a ser nin será. Nós invitamos a que dean a volta e que fagan o contrario. Non como a moción que antes presentou Izquierda Unida e o Bloque Nacionalista Galego, en esta vamos a abstenernos, en esta vamos a presentar unha enmienda a sustitución, e ao final, como miraron co resto dos grupos, votábamos todos a favor, recúan e collen e adátase. Pois isto sería un gesto, desde logo, de que realmente o Club San Mateo teña un campo de erva sintética xa. Nada máis. Señor Márquez, hai cuestións que saliron aquí que me gustaría tamén responder. Primeiro, é unha proposta polo Concelleiro de Deportes, polo tanto é unha proposta do Goberno, pero tamén é certo, e collo as palabras do señor González Carrera na súa primeira intervención, que decía que hai que aplaudir os directivos, os veciños de San Mateo e os que estivemos en xuntas directivas, sabemos o traballo que significa esas cuestións, pero seguramente mellor que eles non o sabe ninguén, e evidentemente todos os que estivemos en colectivos sociais sabemos o que iso significa. E iso é certo que hai que aplaudir. Dende logo, a quen non hai que aplaudir é que durante 26 anos, pois evidentemente, non lle fixo ese campo de erva sintética. Cuestións que o goberno actual, eu non vou a decir que vamos ser capaces de facer, pero en todo caso, si estamos comprometidos co apoio aos colectivos sociais, estamos comprometidos co apoio aos colectivos sociais, e quero lembrar que no caso do deporte, sei que haxe algúns que moleste, pidolle silencio, quero lembrarlle que no caso do deporte, que antes o concelleiro non se lembrou de recordalo e por eso eu quería intervir nesta cuestión, no caso do deporte, os anteriores gobernos do Partido Popular e tamén dos independientes sacaban axudas para o deporte cando había eleccións. Nos demostramos que no ano pasado, que non había eleccións municipais, porque eran cada 4 anos, sacamos axudas de deporte. E tamén se sacarán este ano e así todos os anos. Eso é como se demostra a axuda ás diferentes directivas e aos diferentes clubes deportivos, neste caso, con axudas todos os anos, non só cando hai eleccións. E por iso a quen hai que aplaudir é aos directivos, non a ningún goberno, que os gobernos noso e o anterior o que fai é administrar
digamos, os recursos que todos aportamos, os impostos. Eso é o que quería lembrar. E nós, como goberno, non temos ningún problema en recoñecer esa necesidade do de San Mateo e que a proposta que presentamos sexa unha emenda de engadido e, polo tanto, votar a favor da proposta para o campo en San Mateo e as demais cuestións como emenda de engadido. E cada grupo político que faga o que mellor lle considera oportuno. Como goberno estamos de acordo en apoiar a proposta para o campo de San Mateo, pero tamén, evidentemente, non só temos que ver para un clube, temos que ver para todos e, polo tanto, dándolle esa prioridade na petición, presentamos ao resto das propostas como emenda de engadido para trasladar, evidentemente, esas peticións á Diputación e iso que, como ben se decía, se deixan sin incorporar algunha outra petición, senón por orden de prioridades. E, evidentemente, a primeira prioridade, como se ben marcaba o Concelleiro de Deportes, é a petición para o campo de San Mateo. Por lo tanto, a proposta do Goberno é como emenda de engadido, ademais da proposta do Goberno, o resto dos puntos. O segundo, o terceiro, o cuarto e o quinto como emendas de engadido. Eso é o que se vai a someter a votación, primeiro a proposta do Partido Popular e o demais como emendas de engadido. Señor Márquez, complete a intervención para despois, salvo que haxe outras intervencións, pasar a votación. Señor Carrera, vostede falou aí de que se me gusta o fútbol ou non me gusta, de se vou a un lado ou non vou a outro, despois das subvencións, de un montón de cousas que non sei que teñen que ver realmente neste tema. Non vou entrar aí, cada quen que diga o que queira. Con respecto ao que dixo... Con respecto ao que dixo... Con respecto ao que dixo o Partido Popular, eu realmente aquí o que digo é que, o sea, vostedes cando fixeron os campos de fútbol onde había deporte base, correcto. Ahora, que non hai equipos con deporte base, pois o normal, dado que isto son instalacións que teñen un custo moi alto, pois que as diferentes entidades pois compartan as instalacións. Non estou dicindo que non se faga ou que non se deba facer o campo en San Mateo. Estou dicindo que sería bo un estudio que diga exactamente pois se alrededor de San Mateo hai 20 equipos que non teñen onde estar, pois o mellor lugar para facelo é en San Mateo. Pero considero que ese estudio é mellor. Non teño ningún inconveniente votar a súa proposta, como ben dixo o alcalde, a miña como engadido. Nada máis. Antes de, pediu a palabra o presidente do clube e, polo tanto, se quere pode achegarse e falar dende o micro da presidencia ou do micro que queira. Hola. Bueno, boas tardes, concejales, señor alcalde, veciños e, sobre todo, as xogadoras que fan que este club siga seguindo aquí. En primeiro lugar, levamos, como dixemos, 26 anos, eu 18, para que aquí falamos das mulleres, de axudar, e ao final, os únicos que creo que estamos axudando un pouco desde pequenas, desde 12 anos, é o equipo femenino, 26. Sacamos agora para facer un campo, axudas, e aquí hai unha pelea e non se pon nada claro. Como dixeron algún concejal, temos un concejal de deportes que a mí non me conoce, ou me mirou unha vez, leva 2 anos e o mínimo que debe facer, o que dixeron, guste ou non guste, é vir ao campo e conocelas, porque non conoce, elas non te conocen, só te conoceu de vir a falar contigo. Había unha axuda de diñeiro, unha simple chamada, porque vos traballades para nós, todos, que fostes votados. Nós temos que traballar, o mínimo que debía haber facer era vir ao campo. A veces non é o diñeiro solo, porque teño para ti, para Louzán ou para quen sea, porque non pido nada para min. Entendes? O mínimo que hai que facer é vir ao campo e mirar necesidades. Un balón, 2 balóns, unha tontería. Un mínimo que axuda, podemos seguir. Pero se así o fútbol femenino ou que sea, non vai a ningún lado. Por a miña parte, creo que nada máis. Pedirvos a todos que apoyedes e se estudiades no campo de San Mateo xoga un equipo, pero poden xogar moitos, non como en Pardellas.
vale, ou en Pardellas ou en Areas ou o que sea, que hai moitos equipos e eu esperei porque entendín sempre que eran clubs que por fichas e por todo serían os primeiros, pero creo que despois de 26 anos creo que o merecemos. Vale, e por a miña parte nada máis. Moitas gracias. Sí. Señor González Solla, ten a palabra. Sí, brevemente, señor alcalde. En primer lugar, dixo vostede que levo 26 anos aquí, eu que sepa, estuve 11 anos de alcalde, xa está ben con esa música, xa está ben, señor alcalde, xa está ben. Vale, eu 11 anos voulle dicir todo o que fixen en instalacións deportivas. No, que pasa? Que non deixe. En 3 minutos para ceñirse ao tema. Antes a concelleira tuvo máis de media hora. Para ceñirse ao tema. No, ten 3 minutos. Señor presidente, xa estamos coartando a xente. Isto é a democracia e o consenso e a transparencia deste... Mire, señor alcalde... A falar de 11 anos. Sí, señor, vou a falar. Vostede me encara que levo 26 anos e que ese campo debía de estar feito. Bueno, pois eu teño que defenderme ante unha afirmación falsa como esa. Vale? Porque eu non estuve en 26 anos, estuve en 11. E en 11 anos, si me entendeu mal, construíronse 3 campos de fútbol. Deixe terminar, non lle gusta que estou falando. No, continúe. Deixe terminar, por favor. Lle estou pedindo, estou no dereito. Aquí todo o mundo falou e eu non interrumpín a ninguén. Vale? E escoitén claramente. Bueno, pois deixe falar, porque vostede non lle gusta cando lle gustan as verdades. Moi brevemente, volvo a repetir, en infraestructuras deportivas, 3 campos de fútbol, un novo pabillón de deportes, a reforma do pabillón existente, pistas de tenis, pádel, e arreglaronse os campos todos de San Mateo, Santiago Oliveira, Xinzo, Padróns e Cumiar. Vale? E todo eso, e estábamos hipotecados. Vale? Miren, ahora cambiaron a proposta, porque primeiro hai que explicarlle aos veciños. Isto era unha emenda de sustitución. Que quere dicir isto? Que a que presentámonos nós, eso se vota en contra. E queda esta. E esta, señor Lino, con todo o meu respeto, eu, por suposto, que a entendo perfectamente, pero ben, yo dixo aquí o señor Carrera, os 3 primeiros puntos é trasladar a Diputación os escritos presentados por veciños de San Mateo, no seu caso, o de Santiago Oliveira e tamén do complexo deportivo de Pardellas. A Diputación, cando presentamos escritos, a ver, uns campos que todo o mundo saben, e se non o saben, señor concelleiro, que me discute eso, uns campos onde saben que a petición tenha que facer o Concello, porque o Concello é o que ten que poñer o 20% desa inversión, independentemente que despois se chegue ao acordo que se chegue, pero é así, vale? É así, para que o entendan. E en segundo lugar, despois poñen de punto cuarto, porque os primeiros son pa de chiste, non? O cuarto, porque isto é onde está. A ver, vamos a ser todos e non nos engañemos, nin engañemos a esta xente. O cuarto é instar a Diputación a que faga un estudio específico para Pontareas para buscar a mellor ubicación. Ese é o cuarto punto. Hombre, eu lle diría, señor Márquez, leva 2 anos, xa podía ter este estudio feito. Se non se reuniu cos colectivos, polo menos tuvera o estudio feito, de onde ubicar o cuarto campo de fútbol. E o quinto, curiosamente, di instar a Diputación a que tras ese estudio leva a cabo a creación dun novo campo de fútbol de herba sintética, pero non dice onde. Co cual, estamos, como digo, este goberno dá igual. O que decida a Diputación, nese estudio vai a decidir onde fai ese campo. Isto que dice este papel. E o que queren ahora votar de emenda de sustitución. Miren, non vamos a votar ninguna emenda de sustitución, nin de engadido como ahora quiso reformar o señor alcalde. Aquí se está pedindo instarlle a Diputación a facer o cuarto campo de herba de fútbol sintética no cruceiro de San Mateo. E nós vamos a votar que sí. E tamén dicimos aquí, recoñecemos que os de Xinzo, os de Oliveira e os demais parroquias tamén teñen esa razón. Igual que se empezou o saneamento por unhas parroquias e agora tendrá que continuarse. Igual que se fixeron os centros culturales e de que logo falaremos deso e quedan 4 ou 5 por facer. E iso é o que ten que facer un goberno, priorizar e dicir por onde empezo e non pasarlle a pelota con un novo estudio á Diputación. De estudios estamos cheos. Por lo tanto, o que teñen que ter aquí é a decencia de votar sí ou non. E nada máis, e iso é o que teño que dicir. E dicir yo aquí diante da cara, porque ademais todos estes estudios nos vamos a ir a 1 ano ou 2 e despois non se vai facer ningún campo, porque xa sabemos o que vai pasar. E nada máis, nos vamos a manter a nosa proposta. Moitas gracias.
Ben, vamos a pasar a votación. Perdón, señor Costas, sí. Bueno, breve. Non hai problema, señor González Solla, que lle volva a dar a palabra para que peche e non hai ningún problema que todos volvan a intervir, pero pídolle brevidade para dar lugar a debatir o resto dos temas. Señor Costas. É só unha cuestión de orden. Vostede propón que esta moción sexa de engadido, non? Pero que non se pode votar a favor dunha cousa e do contrario. Non se pode, porque na primeira proposta falase de que instase a Deputación a facer un campo de herba sintética en San Mateo, non? Nesta outra, o que vostedes dicen é facer un estudo e saberemos onde o facemos. Entón, unha cousa é contraria a outra, non son complementarias, son contrarias, unha proposta da outra. Entón, eu sinto moito, non podo apoialo como emenda nin de sustitución, nin de engadido. Sí, algunha intervención máis? Ben, non. Eu, claro que vou intervir e, en todo caso, non teño ningún problema en darlle un minuto de réplica. Pero só vou intervir para pasar a votación, non para estar alargando inútilmente isto, porque evidentemente habría moito que decir e non vou a decir unha palabra máis de quen di o que di aquí neste papel. Só lle digo aos veciños que lean o que di aquí, nada máis. Claro, e así, pois supóñome que ninguén quere pedir réplica. Eu só digo que se lea o que di aquí a segunda páxina da moción do PP, nada máis. Polo tanto, vamos a someter a votación, en primeiro lugar, a proposta, e leo, instar a Diputación de Pontevedra a dotar de campo de herba sintética ao campo de fútbol do Cruceiro en San Mateo, co objetivo de cubrir as necesidades do Club Sporting de San Mateo e completar así o complexo lúdico deportivo iniciado nesta parroquia. E, posteriormente, faremos a votación das emendas de engadido do Goberno. Votos a favor da proposta? Ben, é aprobada por unanimidade. Os seguintes apartados que xa todos coñeceron é dende o segundo ao quinto como emendas de engadido que son a proposta do Goberno. Votos a favor? Votos en contra? Ben, queda rexeitada as emendas de engadido. Dentro de 10 minutos continuamos co pleno.
Ben, continuamos co pleno. O seguinte punto é unha proposta do Goberno sobre os danos causados polos temporais que retiramos da orden do día e continuamos co seguinte punto, 11, moción presentada polo Grupo Socialista para instar ao Goberno de España que permita investir o superávit de 2017 a través dun plan dunha autorización legal para a reinversión que xurda da prórroga orzamentaria dos presupostos xerais do Estado. Ten a palabra o señor Márquez. A Lei Orgánica de Estabilidade Orzamentaria e Sustentabilidade Financeira recolle as tres régulas fiscais de obrigado cumprimento: estabilidade orzamentaria, débeda pública e regra de gasto. O artigo 11.4 da Lei Orgánica sinala que as corporacións locais deberán manter unha posición de equilibrio ou superávit orzamentario, mentres que o artigo 32 referido ao destino do superávit sinala que este destinarase a reducir o nivel de endeudamento. A Lei 9/2013 de débeda comercial modificou a lei para permitir aos concellos que cumprisen unha serie de requisitos: destinar o superávit a investimentos financieiramente sustentables, unha definición de investimentos que recolleu o Decreto Lei 2/2014, de 21 de febreiro, na súa disposición adicional 16ª. Estas excepcións en ningún caso deron satisfacción ás demandas municipais, posto que as condicións para poder acollerse a medida eran importantes: rexistrar superávit orzamentario e remanente de tesouraría, que pagasen antes as débedas pendentes con provedores para cumprir coa lei de morosidade e destinar o sobrante a amortizar débeda. Ao longo destes anos, esta situación trouxo consigo un paradoxo. Os concellos son a única administración en superávit. Están saneados e cumpren os seus obxectivos, pero non poden investir ese aforro. Nestes momentos, as administracións locais convertéronse na administración máis cumpridora cos obxectivos marcados. A débeda local xa chegou este ano aos obxectivos do 3% fixados para 2020, con 4 anos de adianto. O superávit das entidades locais achega ao cómputo total de España medio punto do PIB e tamén cumpre co teito de gasto e paga en prazos aos seus provedores. Por iso, é ineludible que o Goberno atenda as demandas do conxunto dos concellos, e tal como expuxo a FEM na reunión da Comisión Nacional de Administración Local do pasado día 30, permítalles utilizar o superávit, que este ano rolda os 4.500 millóns de euros. Chegou a hora de que o Goberno escoite e sexa sensible ás reivindicacións dos concellos, cuxas demandas son xustas, razoables e necesarias para seguir pondo os intereses dos veciños por diante de calquera outro, e continuar levando a cabo investimentos, desenvolvemento e o fortalecemento do estado de benestar. Os gobernos locais son a administración máis próxima aos cidadáns, e máis nestes momentos de crise. O Goberno non debe por trabas a súa labor na prestación de servizos públicos de calidade. Por todo isto, o Grupo Municipal Socialista do Concello de Ponteareas presenta para a súa consideración e aceptación polo Pleno Municipal a seguinte moción instando ao Goberno de España a permitir que as entidades locais reinvistan o seu superávit en 2017, sen necesidade de xerar novos ingresos polo mesmo importe, a través dunha autorización legal para esta reinversión que xurda da prórroga orzamentaria dos presupostos generales del Estado. Por agora nada máis. Intervencións. Señor Costas. Ben, a Lei de Estabilidade Orzamentaria e Sostenibilidade Financiera, que foi aprobada no ano 2012, foi unha das primeiras medidas que tomou o Goberno de Rajoy. Non podemos esquecer que esta lei é consecuencia e, de alguna forma, a súa materialización da reforma do artigo 135 da Constitución, que foi pactada entre o PP e o PSOE. Introducindo deste xeito no texto constitucional os principios do chamado neoliberalismo, ou por decirlo de outro xeito, os principios do mercado ante calquera outra cousa, que é o que se ven a decir. Esta lei o que busca é a reducción da inversión pública coa excusa do acatamento das reglas fiscais, priorizando o pago da débeda pública aos bancos fronte a calquera outro gasto social ou inversión. Non somente obriga as administracións que presentan déficit a recortar en todo tipo de gasto, senón que tamén impide as administracións que teñen superávit a gastar a totalidade do diñeiro sobrante a outra causa que non sexa o pago da débeda. É unha lei que forza a reducción do tamaño das administracións públicas e que garantiza o negocio bancario, ademais de lastrar
o crecemento económico e deteriorar a capacidade dos concellos de atender as necesidades da veciñanza. Polo tanto, se ben estamos de acordo coa proposta, non nos parece suficiente. Dende Esquerda Unida defendemos a derogación tanto da Lei de Estabilidade Orzamentaria como da reforma do artigo 135 da Constitución. Por iso, nos promovemos ou propoñemos unha emenda de engadido, ainda estando de acordo co que se expón aquí, que sería instar ao Congreso dos Deputados a derogación da Lei Orgánica de Estabilidade Orzamentaria e Sustentabilidade Financiera e da reforma do artigo 135 da Constitución Española. E, unha vez que se propón este punto, dar traslado dos presentes acordos ao Presidente do Goberno e a todos os grupos parlamentarios das Cortes Xerais. Nada máis. Sí, por parte do Grupo Municipal ACID estamos de acordo coa proposta que se presenta aquí, e máis sendo unha proposta que, como ben se fixo na exposición, está, pois, é unha das demandas que fai a propia FEN, a Federación Española de Municipios, co cal é o ente que representa a todos os municipios de España, co cal vamos a apoiar esta proposta que se acaba de presentar. Ben, neste caso, os concelleiros e concelleiros do Benegata vamos a apoiar a proposta. Sí. Dende o Partido Popular, en relación á emenda de engadido que presenta o señor Costas, non estamos de acordo. En relación á proposta do Partido Socialista, o noso voto vai a ser abstención, e non porque non estemos non nos importe este tema, senón porque non estamos de acordo co texto xenérico tal e como plantea o Partido Socialista. Unha vez máis, este Goberno, en este caso o Partido Socialista, trae en este pleno o debate dun asunto como é a reinversión do superávit de todas as entidades locais, cando sabemos que este non é o camiño, nin este é o órgano que pode decidir este ámbito. Primeiro, porque non se pode solicitar de forma individual ao Estado este tipo de reinversión dos superávits obtidos, xa que de ser así deberíamos facelo como Concello e apoiándonos nos nosos datos e solicitando para nós no caso de que iso fora posible. En segundo lugar, porque se fai como unha iniciativa xeral, consideramos que esta corporación non ten potestade para xeralizar sobre outras administracións locais. E menos cando este asunto xa está sendo tratado e negociado por diferentes grupos políticos a nivel estatal e a nivel da Federación Española de Municipios. Esta federación xa anunciou neste mes de febreiro, xa fai tan só 15 días, que na Comisión Nacional de Administración Local, onde está o Goberno do Estado, as comunidades autónomas, a Administración Local, que se vai a constituir un grupo de traballo para tratar todos estes asuntos relativos á regra de gasto, teito de gasto, a reinversión do superávit e a financiación local. Polo tanto, entendemos que esta moción non ten sentido que a votemos aquí, non é o noso ámbito. Xa este Concello, igual que o resto dos concellos, están sendo defendidos a través da FEM, e nada máis é o que temos que aportar. O noso voto vai a ser abstención. Ben, intervención, señor Márquez. Nada, decir que o Partido Socialista pois acepta as emendas do señor Costas. Nada, con respecto ao que dixo a portavoz do Partido Popular, decir que aínda que outros organismos estén debatindo sobre isto, non quere decir que aquí non se pode debatir tamén, nada máis. O que non o indiquei, ademais da proposta do Grupo Socialista, vamos a votar a favor das emendas de engadido presentadas por Esquerda Unida, que logo lle pido que as exprese de novo para que queden recollidas na ata antes de pasar a votación. Sí, señora Villar. Sí. Aquí podemos debatir todo o que o señor alcalde incluía na orde do día, por suposto. El ten potestade para decidir o que ven ou non ven o pleno. Agora ben, que valga ou non valga é outro tema. Nos consideramos que non vale porque non temos potestade para decidir. Existe un ente, como é a Federación Española de Municipios, nas que todos os grupos políticos estamos representados e todas as administracións locais están representadas, e ese é o camiño a seguir. E, de feito, estánse dando pasos porque se están facendo cousas. O sea, neste caso, a Federación ten fixo público esas reunións e eses acordos nos que se están a levar a cabo. Por lo tanto, nós non temos nada que decidir aquí porque non somos quen, nin coñecemos en profundidade esa información, nada máis.
Ben, a ver, non iba a intervir e a intención era, en todo caso, que axilizar e a tocar o maior número de temas posibles, pero tamén pode haber veciños que non entendan do que estamos a falar. Estamos a falar da financiación local, polo tanto, isto nos afecta directamente ao Concello, e que aquí a Corporación manifeste a súa posición, pois sirve tamén de apoio a quen está negociando en nome dos Concellos co Ministerio, neste caso, tanto a Federación Galega de Municipios como a Federación Española de Municipios, cal é o sentir dos municipios neste sentido. Como que non é fundamental e non temos nada que decir? Evidentemente, nós non o vamos a decidir aquí, pero a nosa posición sí que é importante para quen está negociando co Ministerio, como que non é. Ahora, non sei cal é o problema do Partido Popular para, a nivel local, non querer posicionarse neste tema. É que é tan importante a doutrina Montoro. É verdad que non entendo isto. E iso que non pensaba intervir, e era un tema que, ademais, o compañeiro de Facenda tiña el previsto intervir e que se encontrou mal e se tuvo que ausentar, e por iso non pensaba nin intervir, pero hai cousas polas que non se pode pasar. É increíble que, falando da financiación local, o PP en Ponteareas diga que non ten nada que dicir da financiación local. Cando estamos falando da reinversión dos superávits, este Concello non o ten, agardemos que o teña neste mandato superávit, pero hai concellos neste momento con superávit que lle están prohibindo invertir. E conozco máis de un, e estou falando de superávit de máis de 1 millón de euros, concellos ben xestionados e, por certo, non polo Partido Popular, que este non é o debate agora mismo. Pero, bueno, antes de pasar á votación, como me alarguei nesta intervención, se alguén quere intervir, pois brevemente, fago, señora Villar. Sí. Mire, señor Represas, vostede confunde ou quere confundir. Aquí non estamos falando de financiación local, non estamos falando da nosa financiación. Xa lle dixen que se quixeran ou truxeran iso para debatir, poderíamos debatir en función deste Concello, da situación deste Concello, de poder reinvertir ou non o seu superávit, que recórdolle que este Concello sí que ten superávit orzamentario, e levanos tendo superávit orzamentario, non como dixo vostede que non ten. Ten superávit orzamentario, sí, eleva anos tendo superávit orzamentario. Outra cousa é que teña remanente negativo de tesorería, que teña endeudamento, etc., etc. Por lo tanto, nós non entraríamos xa nesta posibilidade de reinvertir ningún superávit porque non nos estaría permitido. Volvo a decir o mesmo. Existe un ente no que se está debatindo isto, non podemos xeralizar con esta proposta que trae aquí o Partido Socialista. Permitir que as entidades locais, en xeral, reinvistan o seu superávit en 2017, sen necesidade de xerar novos ingresos, polo mesmo importe, a través dunha autorización legal para esa reinversión que xurda da prórroga orzamentaria dos presupostos xerais. Pois eu non podo votar isto porque non sei o que lle pasa ás outras entidades locais. Entón, haberá un ente que coñeza iso e que vote. Se quere, falamos do noso Concello. Se quere, falamos. E nós estamos de acordo en que se reinvirta, sí, sempre que se poida. Non estamos de acordo con incrementar a deuda dos concellos, nin deste concello, nin de ningún. Pero nós falamos concretamente de Ponteareas, que é o que nos importa. Estamos a favor de que non se supere o déficit nun determinado límite, de que non se aumente a deuda nun determinado límite. Estamos de acordo con esa lei. Que se pode facer unha salvedade en algunhas circunstancias porque ao mellor foi demasiado estrita naquele momento no ano 2012 cando se implantou? Pois sí, estamos de acordo, pero teñen que debatilo, para iso hai que coñecer toda a información, non podemos entrar nós aquí a debatir algo que descoñecemos. E mire, é moi fácil falar de boca para fora cando se está na oposición, de decir vamos a facer, se eu estuvera aí faría, etc. É dicir, xogar un partido desde as gradas é moi fácil. Cando hai que baixar ao campo a meter goles é outra cousa ben distinta. Iso que lle pasa aos gobernos que están agora ou aos grupos políticos populistas que venden, bueno, pois unha chea de cousas que se van máis alá. E hai que baixarse aos campos e ver a realidade. É o que non se pode pretender fomentar o endeudamento dos concellos. E esa é na línea que está o Partido Popular. Non fomentar o endeudamento dos concellos. Nada máis. Ben, señor Márquez. Nada, simplemente decir que a moción é bastante clara, cada un vota que considere oportuno, e coas explicacións que Caído quera dar, nada máis. Pasamos a votación. Si non falamos de quen endeudou o Concello de Ponteareas. Non vamos a votar, porque senón alargaríamos infinitamente con isto. Votos a favor da proposta,
e entendo que conxuntamente da emenda de engadido presentada por Esquerda Unida. Así, votos a favor da proposta presentada polo Partido Socialista e a emenda de engadido de Esquerda Unida. Perdone, si vota a emenda nosa del, votamos en contra. A vostedes abstención, se pode ser separado. Vale, pois entón, por iso decía, perfecto, pois entón votamos por separado. En primeiro lugar, votos a favor da proposta presentada polo Grupo Socialista de permitir que as entidades locais reinvirtan o seu superávit en 2017 sen necesidade de xerar novos ingresos polo mesmo importe a través da prórroga, a través dunha autorización legal para esa reinversión que xura da prórroga orzamentaria dos presupostos xerais do Estado. Votos a favor? Ben, abstencións? Queda aprobada coas abstencións do Partido Popular. E a emenda de engadido de Esquerda Unida que se quere manifestar, señor Costas. Sí, ven sendo instar ao Congreso dos Deputados a derogación da Lei Orgánica de Estabilidade Orzamentaria e Sustentabilidade Financiera e da reforma do artigo 135 da Constitución Española e dar traslado dos presentes acordos ao Presidente do Goberno e a todos os grupos parlamentarios das Cortes Xerais. Votos a favor? Votos en contra? Queda aprobada cos votos en contra do Partido Popular. Pasamos ao seguinte punto da orde do día, que dentro do apartado de control da acción do Goberno local, o punto 12, moción presentada polo Partido Popular para reprobar o alcalde e a concellera de Vías e Obras e solicitar a súa dimisión. Sí, paso á exposición de motivos desta moción, que di así. O día 25 de xaneiro de 2016, a GATER ditaba unha resolución pola que se aprobaba o Plan Marco de Camiños Rurais coa listaxe dos concellos beneficiarios e coas correspondentes asignacións de acordo a criterios de distribución aprobados. No seu anexo primeiro, cadro de concellos beneficiarios, o Concello de Ponteareas correspondía a cantidade de 87.611 euros, orzamento que non cubriu o IBE, que ese IBE, pues, como ben saben, neste tipo de plan, pues, tengo que aportar o Concello, co cual correspondía unha cantidade, un orzamento aceptado de 106.009,31. O 17 de febreiro, o Partido Popular presentaba a solicitud dun pleno extraordinario, no que se incluía un cuarto punto nunha moción para que no devandito plan de camiños rurais se incluíse a obra mellora do camiño de Cillarga dende o cruce do Misto ata o barrio de Cillarga. Sin embargo, o 29 de febreiro, o sea, 12 días despois, a Xunta de Goberno Local aprobaba solicitar a GADER dentro do plan marco o proxecto denominado Mellora da Seguridade Viaria en Cillarga, Cumiar e Mouro cun presuposto de 87.611 euros, IVA incluído, cunha longitude total de 0,9 kilómetros, dos quais 340 correspondían a Cillarga, 300 aproximadamente a Cumiar e 240 a Mouro. 2 días despois, o 2 de marzo, o alcalde convocaba pleno extraordinario urxente para aprobar os proxectos a incluir tanto no Plan de Concello de Diputación como no Plan Marco 2016. Neste pleno, curiosamente, o proxecto aprobado foi o mesmo co que aprobaron a Xunta de Goberno, co importe de 87.611, cando o proxecto que deberían haber aprobado tiña que ter un orzamento mínimo total de 106.009,31 euros para poder aproveitar se é que querían o 100% da subvención concedida. Este mesmo día, a concelleira de Vías e Obras saía na prensa anunciando o acceso a Cillarga se realizaría este ano como prioridade do Goberno de Ponteareas cun custo de 87.611 euros. Posteriormente, o 7 de marzo, o alcalde, en contra do consenso e a participación que tanto predica, convocaba pleno extraordinario solicitado 15 días antes polo Partido Popular o 17 de febreiro. Neste pleno, no cuarto punto, onde se incluía esta moción para instar a que o Concello incluíra esta obra, que xa habían incluído, a señora Garrote, pois curiosamente, a unha intervención miña onde lle reclamaba e dicía que habían aprobado un proxecto que non era o que tiñan que aprobar, de 87.611, cando que debían de aprobar
era de 106.000 euros, o sea, os 18.393 euros de IVA, pois dicía que se sorprendía que descoñecía eu este asunto. Tamén nese pleno, o Partido Popular pedía responsabilidades por facer esta chapuza e advertía a señora Garrote que deberían de traer outra vez a pleno outro proxecto como mínimo de 106.0009,31. Xa o 16 de maio, a Xunta de Goberno local acordaba un novo proxecto coa mesma denominación, pero cun importe total diferente de 106.251,32 euros. O 19 de xuño, o sea, casi 2 meses despois, o Concello solicitaba a autorización á Consellería de Patrimonio. Non sei a que estuveron agardando desde o mes de xaneiro ou febreiro que aprobaron o proxecto. Despois botan a culpa a Patrimonio. Despois, 2 meses despois, como digo, no 20 de setembro, traen a pleno a aprobación dunha modificación presupuestaria a número 19, na que o importe eran os 18.640 que complementaba os 106.000 euros do proxecto que habían aprobado por segunda vez no mes de maio. Xa a finales do mes de setembro se solicita unha prórroga a Gader, que ven denegada o 28 de outubro por non achegar a documentación acreditativa solicitada, e o 23 de novembro recibese a autorización de patrimonio. Tampouco é que tardarán tanto, por moito que dicen, foron 4 meses, cando saben perfectamente que patrimonio, en a maioría dos casos, tarda un ano, non sei por que non adiantan isto. O 25 de novembro, curiosamente, a Xunta de Goberno acorda, entre outras cousas, aprobar un novo proxecto, neste caso, coa denominación igual, pero chámalle primeira fase, cun orzamento diferente, neste caso, de 89.978,74 euros, no cual solicitan a Diputación pois esta cantidade e esta obra. Finalmente, rematou o ano 2016, no que, ademais de perder por primeira vez o Concello Ponteareas esta subvención do Plan de Camiños por 87.611 euros, e ademais de engañarlle aos veciños dicindo que xa iba a estar feita esta obra porque era unha prioridade do Goberno, a realidade é que non se fixo nada de nada, e o único que sabemos deste asunto é que vostedes aprobaron 3 proxectos distintos, con 3 orzamentos distintos, que nos gustaría tamén que nos explicaran en que se diferencian, se son máis metros, se van a reducir o grosor da capa asfaltada, porque a verdade, iso sí, para min, non é ter ninguna planificación, porque se deciden facer un camiño, depois cambian, primeiro 87, despois 106, despois o baixan 89, no mesmo ano, bueno, isto é alarmante, por non dicirlo de outra cosa. Tamén, yo digo de verdade, é lamentable que o Concello Ponteareas, que sea o único Concello de Galicia que haya perdido esta subvención. Toda a maioría dos concellos de Galicia fixeron estas obras no propio verán, quedaron feitas todas no propio verán. Dende xaneiro, como digo, que se comunicou a subvención, quedaron feitas no verán. Por todo isto, no que demostra non é máis que unha mostra de incompetencia, irresponsabilidade e unha planificación nula e nefasta por parte deste Goberno, que perde unha subvención que tan necesaria era para seguir completando e mellorando a rede viaria municipal. Por todo isto, como digo, solicitamos ao Pleno, o primeiro acordo é reprobar ao alcalde e á concelleira de Vías e Obra pola perda da subvención do Plan Marco de Camiños 2016 e, en segundo lugar, o Pleno acorda solicitar a dimisión do alcalde e a concelleira pola súa incompetencia e responsabilidade na perda desta subvención. Nada máis de momento. Intervencións? Sí. Ben, nós podemos estar de acordo en que aquí a Xunta de Goberno quizás tuvo unha actuación un pouco áxil, non? Si é certo que se tardaron 2 meses en solicitar a Patrimonio autorización para realizar esta obra, e máis tendo en conta que os informes de Patrimonio poden tardar bastante tempo, non? Pero, bueno, en eso estamos de acordo. Reprobamos, foi unha mala xestión nese momento. Pero, bueno, eu creo que aquí non é a primeira vez que neste Concello se perden subvencións. E aquí, que eu sepa, non dimitiu ninguén nunca por perder unha subvención. Por tanto, bueno, eu sei digo que non vou a entrar
neste tema. Nada máis. Sí. Señor González Carrera. Sí, bueno, a moción que presentan aquí sobre a cuestión de que se acaba de intervir sobre a subvención de Agadir 2016, donde pues, se perderon esa cantidad de cartos que supera os 80.000 euros, pues para nos parece non suficientemente grave, pois en un goberno que cando estaba na oposición pues decía todo o contrario. E aparte de dicir todo o contrario, pois tamén era moi ágil e rápido presentando reprobacións do alcalde naquel momento, do goberno que correspondese. Co cal, pois, o goberno ha tido que improvisar, ha tido que cambiar partidas económicas, ha tido que buscar financiación ahora por outro lado, e, ao final, quen se quedou sin esa inversión, de momento han sido os veciños de Cillarga, aunque se vai a realizar ese proxecto. Non se cumplen os plazos que a propia concelleira había dito no seu momento nos medios de comunicación de que iba a estar feita ese vial, porque tuveron que buscar financiación de outra maneira. Bueno, eu resumiría para min en tres cuestións: improvisación, propaganda e pérdida do diñeiro dos veciños e veciñas. Lle guste a quen lle guste. Nós vamos a practicar o que practicaban vostedes cando estaban na oposición, pois reprobar o que estuvese naquele momento. Realmente, quen perde iso é o goberno de Ponteareas. E é máis, pronto sabremos de outra subvención que perdeu o goberno municipal, pois tamén é importante para Ponteareas. E vamos a ver se alguén tamén vai asumir responsabilidades disso. Isto, ao final, pois, é o que hai ahora mesmo no goberno de Ponteareas. Nada máis. Señora Garrote. Boa noite a todos. Comenzo dicindo que sí, que me parece grave ter perdido a subvención do Plan Marco, pero tamén asumo a responsabilidade na xusta medida, O sea, a responsabilidade na xusta medida porque este goberno solicita informes a Patrimonio e a Hidrográfica o 19 de xuño, dos cales foron respondidas desde Hidrográfica o 24 de agosto, e Patrimonio sabemos exactamente, tal como dixo o alcalde, que o 23 de novembro. En todo ese proceso, este goberno solicitou reiteradamente a Patrimonio a urxencia dese informe, solicitou reiteradamente incluso a Xunta que se lle concedera unha prórroga para poder implementar o tempo da realización da obra hasta o 30 de outubro, a cal ven denegada polo feito de que a obra debería estar iniciada e non podíamos iniciala porque non tiñamos as autorizacións pertinentes. Polo tanto, tampouco pudemos utilizar o tempo de prórroga que estaba estimado e o do IVA, tal como vostede plantexa, aquí o dice ben claro, na resolución do 25 do 1, que foi aprobado no Plan Marco, no punto número 4, dice que non serán subvencionables en ningún caso o IBE. Polo tanto, poñer aprobado 106 ou 87 non era o máis importante, porque o importante é que o IVA non tiñamos que incluílo porque non era subvencionable. Para que lle quede claro, señor Solla, con referencia a ese baile de números, con referencia á data límite que poñía para os investimentos vinculados a esta subvención era o 30 de setembro, e unha vez que xa nos demos conta de que nin solicitando a prórroga, nin reiterándolle a Patrimonio o informe tan necesario para dar cumplimento a esta obra facían que Patrimonio nos resolvese dunha maneira urxente, evidentemente asumimos a perda de esa subvención, pero tamén é certo que reconducimos esa perda co fondos do plan de concellos do 2016. Ese orzamento é do 2016 e é un orzamento que tiñamos disponible de 65.978, por un lado,
o sobrante de outra obra que fixemos unha baixa de 5.000 e pico, máis o que se contaba que nós tiñamos xa de modificación presupuestaria para o IBE daquel momento. E, polo tanto, sumaba un importe total de 89.978,74. É certo que o importe varía, porque tamén varía o proxecto. O proxecto no trazado de Cumiar chegaba ata o límite da carretera de Mondariz e neste momento chega ao cruce do Camiño da Franqueira. É certo que no plan de obras do Plan Marco chegaba máis arriba do cruce de Ribaetea, do Viveiro, e neste momento chega ata o cruce, exactamente. É por iso que se lle chama a primeira fase, porque sí que hai modificación no proxecto, pero tamén é certo que o tramo que se pretendía reparar era o tramo que iba desde o cruce, desde o Viveiro, hasta a bifurcación que hai entrando por a Cillarga. En ningún caso, esas cuestións son achacables nin a concelleira nin ao alcalde, porque non somos nós quen solicitamos os informes, non somos nós quen emitimos os informes, nin somos nós Patrimonio que fai un informe 4 meses ou 5 ou vos que lle dá a gana, aínda sabendas de que se poida perder unha subvención. Non podemos excusar o inexcusable, porque é certo que Patrimonio nese aspecto nos torea a todos e é certo que a nós tamén nos lo fixo. Eu o único que podo defender é que dos fondos de 2016 se aportaron os cartos para a obra de Cillarga que estaba prevista para o 2016, que dentro do plan de obras do 2017 esa obra non está contemplada, que estaba nos cartos do 2016 e, de momento, non teño máis que decir. Gracias. Alguna intervención máis? Sí. Bueno, en primer lugar, decirlle, señora Garrote, que ese baile de números, nas cifras que manda Gader, son moi claras. Aquí ven a relación de todos os concellos sin IVA. E, por suposto, que todos os concellos poñen esta cantidade máis o IVA. Non sei se o miro, sin embargo, no anterior sí que se fixo, non? Pois tal. Pero, bueno, ala vostede. A min o que me parece sí que un baile de números é que nun ano, menos dun ano, fagan vostedes 3 proxectos, 3 proxectos, non un, nin dous, 3. Sí, o primer proxecto aprobado no febreiro, no pleno de febreiro, por 87.000, a cantidad que dá aquí, 87.611, clavado, ademais. O segundo, que en maio debe ser que a Diputación lle dice, ou quen sea, ou neste caso a Xunta, perdón, que ratifican e aproban un por 106.251. Non entendemos por que de 87, agora dicía que no, eso é IVA, que non temos a aportar IVA. Non, despois xa metían os 106.000. Entón, a que nos aclara é vostede, perdone que yo diga. E por si fora pouco, no mes de novembro, aproban outro de 89.978,74. E lle digo curiosamente porque aproban esa cantidad exacta, porque suman, por un lado, como ben dice vostede, o que non utilizaron do pagamento de acreedores, que eran 65.978, a baixa na obra do Centro Cultural de Arcos, que eran 5.000 tal, máis os 18.640, que era a modificación presupostaria que levaron vostedes, como dicen antes, no mes de setembro. Por lo tanto, adaptan os proxectos aos cartos, non o proxecto ao que queren facer. Por iso a min xa non entendo cantos metros, nin onde van facer, nin moito menos. Miren, señor Costa, yo estoy de acuerdo que 2 meses lo entiendo perfectamente, pero, a ver, eu dixen claramente que ese proxecto aprobouse en febreiro. En febreiro, sabendo que hai que pedir o permiso a Patrimonio e a Confederación ou a quen sexa, pois, dende febreiro, neste caso, Patrimonio durou 4 meses, que lle digo que foron poucos, que normalmente lle podo dicir que son 6, 8 e máis, pero 4 meses que lle deron, tendo en conta que hubo o mes de agosto polo medio, que saben que para a administración, neste caso, sobre todo para Patrimonio, é un mes de parálisis, pois, bueno, o que non se pode pedir esos permisos
ao 19 de xullo, non? Perdón, sí, de xullo, non? Entón non pode esperar, así pasa, sabendo que tiñan de prórroga para facer esta obra hasta o 30 de outubro. E isto que pasa? Depois aquí botamos as culpas. E mire, eu non veño aquí a pedir dimisións, claro que veño. Cando eu estaba aí sentado, por unha subvención dunhas caldeiras de biomasa, a mí me pediron, os que están agora sentados aí, non vostede, a miña dimisión. E non a miña, sino tamén de todos os concelleiros, neste caso, do Partido Popular. Por lo tanto, eu teño todo o dereito a pedila. E, ademais, eu recordo, porque non é o primer caso, é que vai vir outra perda de outra subvención tamén. Por suposto que ven outra. E as que virán. Porque non hai planificación ninguna. De cada proxecto facemos 3. Isto é un desastre, o sea, que non se sabe nin o que queren facer. Entonces, sabe o que pasa? É que isto son as presas. Cando daquela nos presentamos a ese plan de concellos e a ese plan de marco unhas obras para facer, ou pedirlas aquí, instar para que as levaban, pois o goberno, por non levar o pleno noso antes, que tiña 15 días, encargou eses proxectos. E as prisas, pois a veces son malas. E iso é o que pasou aquí, ni máis ni menos. Por último, pois dicir que bueno, que nos, para nós, que hayan reconducido os fondos, bueno, me parece ben, pero si eses 89 que ahora vanlle pedir a Diputación, que se lle concedeu a Diputación, máis eses 87 os fundíramos todos xuntos, ao mellor, en vez de 340 metros en Cillarga, hubemos feito pois casi 1 kilómetro. E nada máis, nos vamos a manter a proposta. Alguna intervención máis? Ben, antes de pasar á votación, aclaro o seguinte. Vamos a ver, o primeiro punto, que reprobar, non ten efecto ningún, pero non hai ningún problema pola miña parte sometelo á votación. O segundo, que é solicitar a dimisión, non se vai a someter á votación, porque iso, o da dimisión, é unha cuestión propia de cada concelleiro e concelleira. Non. Sí. Unha cousa é reprobar, outra cousa é solicitar a dimisión. Iso é unha competencia. Señor González Solla, tranquilícese, non interrumpa. Quere que lle chame? A ver, chamolle a atención por primeira vez. Non está no uso da palabra. Chamolle a atención por primeira vez. E está faltando respeto. Non, estou explicando. Chamolle a atención por segunda vez coa advertencia. Estamos ya chego. Non está no uso da palabra. Chamolle a atención por segunda vez coa advertencia de que a terceira tendrá que abandonar o pleno e que conste en acta. Señor González Solla, xa o sabe. Non interrumpa, que estou no uso da palabra, e se non xa sabe as consecuencias. Xa yo advertín. As consecuencias, xa yo advertín. O que conste en acta é o que estou indicando eu. E a próxima vez ten que abandonar o pleno. É unha cuestión, ademais, consultada xurídicamente e que non ten ningún efecto. Non ten ningún efecto. Señor González Solla, ten que abandone o pleno, xa, pois, abandone, decir, lle fixen as advertencias correspondientes, ten que abandonar o pleno, por advertencias non foi, polo tanto está, abandone o pleno, apague o micro. Apague o micro. Bueno, quere abandonar o pleno ou quere que o pleno se suspenda? Ben, vostede xa lle advertín, interrumpiu, non quere que o pleno continúe, se suspende o pleno. Eres un dictador. Tu democracia, tu consenso, tu participación, te la pasas por donde sabes, así de claro. Sigue vendiendo preferentes.